Do pleno de Outes correspondente ao mes de marzo de 2022 que ten na súa orde do día pois varios puntos, evidentemente. O primeiro, a aprobación da acta da sesión anterior, non temos acta, non dou tempo a facela, por tanto será aprobada en vindeiros plenos. O seguinte punto, como xa lles comentei, vamos a sacar da orde do día por estar incompleto o expediente, era referido a contratación, a prórroga do servicio de atención do fogar. E o terceiro punto fai referencia... Podemos facer intervención con respecto a retirar o orde do día deste punto? Breve. Se é unha intervención breve, pero moi breve. Poden facer vostedes referencia, por favor, breve. Sí, moi breve, non se preocupe. O único que queremos dicir é que lamentamos o trato que lle dá a vostede a xestión diaria dos asuntos que máis importan aos vecinos. En un asunto tan importante como é a prórroga ou a salida a licitación de novo do servicio de asistencia no fogar, que acabou o día 31 de decembro do ano pasado e que tiñan que ter o previsto con 2 meses de antelación, que non foran capaces de facelo e que agora, no mes de marzo, non poñan a documentación a disposición da oposición. Señora Molinos, se dicimos que non se vai debatir, non se vai debatir. Non estou debatindo, estou dicindo que sucede. Non penso que está facendo, non pode dicir. Non falamos nada. Sobre sacarlo do punto do orde do día, pero tomemos se lles parece. Sí. Unha palabra breve. Sobre sacarlo do orde do día, que xa empezou vostede mal, metendo no último momento, sin avisarnos antes da comisión, porque o erro é cando se convoca, pero vostede tivo unha semana, 5 días, dende que se convoca a comisión, ata a comisión para avisarnos e mandarnos a documentación, e ainda por riba de convocar tarde e meter tarde este punto no orde do día, avísanos con 5 minutos antes de empezar o pleno, 5 minutos antes de empezar o pleno, que se vai quitar do orde do día. Algo tan importante como o servicio de axuda no fogar. Isto, eu penso que xa non fai máis que outra cousa que evidenciar a súa desastrosa xestión neste concello. E non podemos dicir absolutamente nada máis. Vale, o portavoz do PSOE non vai añadir nada, entón vamos a seguir no seguinte punto, o punto número 3, expediente 255/2021, Plan Xeral, modificación do plan xeral. Ben, de que se trata? O que estamos a falar deste punto, sen dúbida, importante, o que imos a debatir, o que traemos a aprobación hoxe. Como ben saben, o que traemos para a súa aprobación inicial é a modificación do Plan Xeral de Ordenación Municipal para dotar este plan xeral e para recoller dentro do planeamento a figura de solo urbanizable de uso industrial, chan industrial, para que nos entendamos, posto que, xa dentro nos antecedentes, como vostedes saben, derivado de sentencias judiciais, pois a primeira delas xa en 2012, o planeamento urbanístico de Outes non conta con chan industrial. Non temos solo urbanizable, perdón, que non é solo urbano, solo urbanizable de uso industrial e, por tanto, temos unha carencia evidente. Temos un pezón, non temos solo que se poida destinar a uso industrial, carencia do punto de vista do planeamento en si mesmo, carencia tamén porque pode ser unha panca, un apoio para o desenvolvemento económico de Outes. Entendemos nós que é potencialmente moi importante. Bueno, por esa razón, porque temos esta carencia importante dentro do goberno, pues xa asumimos no seu momento o compromiso de solventar este problema e de dotar Outes de chan industrial para, posteriormente, e en función tamén de moitas outras circunstancias, pero tamén, dende logo, da demanda potencial que teñamos, urbanizalo e que ali poida situarse un polígono industrial. O polígono industrial de Outes, posto que non temos ningún nestes momentos. Como era un compromiso de goberno, iniciouse o traballo para solventar esta eiva, para situar e buscar unha zona
para a chan industrial. Ese traballo é un traballo en boa medida técnico, posto que este tipo de solo e a localización deste tipo de chan industrial ten que cumplir unha serie de características que veñen marcadas pola propia normativa, que veñen marcadas tamén, evidentemente, por cuestións como a propia orografía do terreo, etc. Entón, se comezou, como digo, se encargou a unha empresa, a un estudo, que foi o mesmo que redactou o Plan Xeral, o traballo para ver as distintas opcións que tiñan, do punto de vista técnico, para situar este chan industrial. Do mesmo xeito, como vostedes saben, fixose tamén un traballo de participación, un traballo no que o que se quiso foi coñecer a opinión, fundamentalmente a opinión dos destinatarios, dos potenciais destinatarios deste chan industrial, dos empresarios. Que no seu momento, como ben saben, aparte de celebrar reunións, incluso se chegou a facer unha consulta pública para que escolleran entre as distintas opcións que xa de alguma maneira viñan do traballo técnico previo. E tamén, do mesmo xeito, como era lógico, se tratou este tema nesta mesma corporación e creouse, xa en 2020, unha comisión especial para a modificación do Plan Xeral para uso industrial, para adoptar unha zona de uso industrial. Esa comisión tuvo varias reunións tamén onde participou o propio equipo técnico, e de todo ese traballo, como vostedes saben, na última reunión, non, a penúltima, posto que a última reunión foi a semana pasada, non, hai 2 semanas, me parece, saiu unha proposta, e esa proposta é a de situar esta zona este chan industrial, na zona da subvención. Esa é a proposta que saiu, foi a que tamén resultara máis, votada polas empresas. Non houve moita participación, pero foi un proceso que nós abrimos a todas as empresas para que participaran. E saiu, ademais, mesmo houve unha votación nesta comisión, como ustedes saben, donde non houve ningún voto en contra para escoller esta localización. Houve 4 votos a favor, o compromiso do Grupo Socialista, e outros 4 abstencións, o Partido Popular e o BNG. Ben, dicir que esta proposta de modificación tamén, hai que explicarlo, non só implica calificar esta zona como solo urbanizable do uso industrial, senón tamén implica calificar, porque agora tiñamos unha especie de baleiro legal, a zona que anteriormente tiña esta calificación nas Agras de Entins como solo rústico de especial protección agraria, se non me equivoco, porque é o que as sentenzas veñen a dicir. Entón, facemos as 2 cousas ao mesmo tempo. A partir dese momento, iniciaron os trámites pertinentes para chegar hasta o punto que estamos actualmente, que é traerlo a pleno para a súa aprobación inicial. Que trámites foron? En estes momentos, calquer modificación do planeamento implica que ten que ter previamente un informe de avaliación ambiental estratégico que, emite a Consellería de Medio Ambiente da Xunta de Galicia. Mesmo aí xa se produce unha primeira exposición ao público, hai un proceso de información ao público, como se foi, consultas, un proceso de consultas. Ese informe chegou xa hai uns meses e foi positivo, é dicir, a Xunta de Galicia entende que é factible a Consellería de Medio Ambiente levar a cabo esta modificación nos términos que nós os planteamos. Do mesmo xeito tamén, en paralelo, hai que contar con unha serie de informes perceptivos que, unha vez que tuvemos esta avaliación ambiental estratégica positiva, se solicitaron os organismos pertinentes. Distintos organismos, dende Estradas, se non lembro mal, a Costas de Galicia e algún outro. O salientable, o
o único informe salientable, digamos, que recolle alguna información importante e que condiciona, de alguma maneira, a nosa proposta, é o de Costas de Galicia, que nos indica que ao estar nos 500 primeiros metros de costa, os 500 primeiros metros, a edificabilidade que se plantexaba, que era a mesma que tiña anterior, o 0,7, ten que ser menor. Pasa e nos instan a que se xa menor, 0,44. Eu quero dicir que un organismo sectorial, pode ser Augas de Galicia, pode ser, perdón, Costas de Galicia, ou poden ser todos os que se aprobaron inicialmente, habría que solicitar a multitud de organismos, pode condicionarnos efectivamente a nosa proposta, que se non a condiciona, pois nós temos que facer os ajustes pertinentes para cumprir coas exigencias que nos marca ese organismo. Neste caso, márcanos esta exigencia, reducir a edificabilidade do 0,7 ao 0,44. Cal foi a solución máis factible que atopou o equipo técnico para, de alguma maneira, manter a edificabilidade que tiñamos anteriormente neste chan industrial, que era aproximadamente 35.000 metros cuadrados, se non estou equivocado? Bueno, pois o que se plantexa por parte do equipo técnico, como vostedes xa coñecen, porque foi compartido na última comisión, é aumentar de 5,5 hectáreas que estaban previstas inicialmente a 8 hectáreas o terreo, digamos, que se vai ver afectado por este cambio de calificación. De tal maneira que, en calquera caso, posto que a edificabilidade sigue sendo a mesma, bueno, pois esas 3 hectáreas a maiores que se incluen, realmente poden ser e van ser zona verde, zona, digamos, que non vai ter unha urbanización efectiva, senón que, en calquera caso, sirve para computar a maior necesidade de edificabilidade. Esa é a cuestión. Entón, este é o cambio que nos parece que é razonable, porque é un cambio que nos permite seguir con este traballo, que xa é un traballo que, como digo, leva 2 anos desenvolvéndose, creo que de forma moi transparente, e creo que de unha maneira que está sempre pensada no interese xeral e no interese de outros. Si que matizar ou comentar un par de cuestións máis, porque moitas veces, cando falamos de chan industrial, moitas veces nos confundimos, falamos de polígono, é importante que se saiba o que estamos facendo concretamente, de forma real. Estamos modificando o plan xeral para dotalo de chan industrial, pero veremos no seu momento se aí se chega a facer un polígono. Eu digo que veremos porque iso vai a depender de que, unha vez que temos ese espazo, que é condición necesaria para ter un polígono posteriormente, o que tenemos que facer despois é presentar un plan parcial, unha vez aprobado definitivamente esta modificación, e o plan parcial é o que urbaniza os terrenos. Un plan parcial que además pode presentar en unha ou en varias fases. É dicir, non ten que necesariamente, de alguma maneira, actuarse sobre o conxunto do terreo, o conxunto da área, de forma dunha sola vez, non? Pódese facer desa maneira. En segundo lugar, como tamén xa aparece na documentación, trátase dun polígono de escala local, e que non podería ser de outro xeito, porque a propia Xunta de Galicia ten un mapa de zonas, digamos, prioritarias para polígonos dunha certa relevancia na que outros non están. Trátase dun polígono de escala local, de proximidade, para determinado tipo de actividades, e por eso, evidentemente, tamén nos entendíamos que o máis lógico, e así está incluído, creo que entendemos todos, debe ser próximo aos principais núcleos de poboación, no caso de ser. Creemos que é importante que ten comunicacións adecuadas e ten servizos, ten unha serie de servizos xa existentes que, evidentemente, unha vez que nós sometamos se chegamos a someter este documento a outros organismos sectoriais, nos van a decir se é suficiente, se non é, servizo de saneamento, por exemplo, ou servizo de abastecemento de augas. Pero é certo que, pois, xusto por a carretera xeral, como ben saben, temos estes servizos. E isto é o que presentamos. Estamos dando un primeiro paso
dentro dun primeiro paso. O primeiro paso é a aprobación inicial. Bueno, sabemos pasos, perdón. Pero o primeiro paso no sentido da decisión deste pleno. A aprobación inicial, que ademais abriría, isto tamén é importante, a información pública deste documento e que quen queira poida presentar alegacións, porque é importante que sea sometido, evidentemente, ao escrutinio da ciudadanía. E isto é o que garantiza, se se aproba, que poida sair a información pública, evidentemente. E, como digo, te repito, isto non implica que o polígono, lamentablemente, non implica vai a vir ni mañá nin pasado. Isto é un procedimento que leva moito tempo, pero que, ademais, por boa lógica, e iso expresamos o sentir tamén deste goberno, nós non imos a poñer a urbanizar, e a facer un polígono se non hai unha demanda contrastada. Pareceríanos absurdo, porque para polígonos baleiros hai abundos en Galicia inteira. Nos, se nos toca a nós, pois cando toque o momento, para levar a cabo eses plans parciais e esa urbanización, terá que ser con unha demanda contrastada por parte dos potenciais usuarios deste polígono. E pola miña banda, nada máis. Ten a palabra a portavoz do Grupo Popular. Moitas gracias. Bueno, pois nós, con respecto a este punto do orde do día, o que queríamos decir, para que quede ben claro, é que consideramos necesaria a dotación de chan industrial para que se poidan cubrir as expectativas empresariales do Concello. E pensamos que todas as xestións encamiñadas a conseguilo deben de estar amparadas por todo o rigor que a importancia desta actuación require. Sen embargo, estamos a ver como o tratamento que lle está dando o Goberno a este expediente non está a ser, dentro do noso punto de vista, todo o riguroso que se esperaría. Quixéramos deixar constancia, así mesmo, da nosa mala impresión ante a forma, tanto por parte do Goberno como de parte da oposición, que lle dan ao debate deste asunto que consideramos tan importante para os veciños de Outes e que debería de estar revestido de diálogo e de acordos e de propostas e de discusión das mesmas. E para facer isto xa temos os foros adecuados. Temos unha comisión especial para a modificación do PSON, temos unha comisión informativa de servicios e temos este pleno. E, sen embargo, vostedes, o debate máis importante, créano no Facebook e nos medios, porque así parecelles que lles van a quitar máis rendemento político. Porque moito autodefinirse como moi responsables cos intereses dos outenses, pero o pasado xoves na comisión informativa foi o Partido Popular o que tivo que advertir que a documentación que se incluía no expediente e que servía de referencia aos acordos que hoxe se tomasen neste pleno estaba obsoleta e incorrecta. Nin o Goberno, nin o Bloque advertiran esta grave anomalía. Non sabemos se é que non miraron a documentación ou que non foron capaces de identificar esa incorrección. E ver e estudiar a documentación dos expedientes para saber do que se fala tamén é responsabilidade dos vecinos. Deixade uns e outros de tanta propaganda e dedicarlle tempo a estudiar a documentación e de facer propostas para sacar isto adiante. E cumpre decir, neste senso, que non o igual que pasou o primeiro punto, senón que se retirou do pleno, que foi moito peor que isto, aposta a disposición da documentación deste expediente que se nos facilitou para estudiar e acudir á comisión informativa, como xa dixen antes, non estaba correcta, pois o proxecto que nos facilitaron non era o modificado, senón o anterior. E, como no outro caso, non se nos notificou que se tuvera realizado a inclusión no programa de xestión da documentación correcta e non tivemos acceso a ela ata o lunes pola tarde, cando se convocou este pleno. No outro caso, no que retiraron do orde do día, foi moito peor, porque 5 minutos antes do pleno dixo-nos que se lle esquecera de meter un documento que tiñan que vostedes ter feito 2 meses antes do 31 de decembro do ano pasado, para que o servicio de asistencia no fogar, ou a contratación, ou a prórroga non estuvera no aire como parece ser que está. Ben,
pois, dada a extensión da documentación, consideramos insuficiente o tempo de revisión da mesma, e se non fora pola deficiente xestión na posta a disposición pola súa parte, o tempo sería o doble. Por nós non vai quedar, e imos a expoñer as dúbidas que encontramos no pouco tempo que podemos ter para ver o expediente, un expediente tan extenso e tan complexo. E despois que cada grupo mire na súa conciencia se traballou por resolver os problemas sobre este asunto ou para as eleccións do ano que ven. E referímonos, sobre todo, ao goberno. É unha verdadeira pena. Despois da decisión tomada respecto á ubicación máis idónea do chan industrial, tomada en base ás ventajas e aos inconvenientes que o goberno se ocupou de estudar de cada unha das diferentes propostas, así como os posibles condicionantes que cada unha das diferentes zonas pudera ter, e despois tamén de sometido o proxecto ás consultas ante a Consellería de Medio Ambiente, previas á súa aprobación inicial, ao ser remitidos os informes demandados, encontrámonos con que o Goberno non tuvo en conta, a hora de redactar o proxecto, que a zona a modificar atópase nos primeiros 500 metros da influencia de costas, tal e como figura no informe emitido pola Dirección Xeral de Urbanismo, da ordenación do territorio. E isto ven a significar o que acaba de decir vostede, que a edificabilidade que lle corresponde ao sector é dun 0,44 metros cuadrados por cada metro cuadrado construído, en lugar do 0,70 metros cuadrados por cada metro cuadrado non construído, senón de solar, perdón, dixe non mal. E isto non é unha cuestión menor, xa que a superficie das edificacións con respecto ás parcelas disminúe drásticamente. E unha vez que se toparon con este problema de frente, ao goberno pareceulle que a mellor solución sería ampliar a superficie dende os 53.000 metros cuadrados ata chegar a máis de 85.000 metros cuadrados para así concentrar as construcións no que sería a zona correspondente á primeira ubicación e deixar en baldío os 33.000 metros cuadrados a maiores. Sorpréndenos tamén que acto seguido de buscar esta solución e de transmitila á Comisión de Seguimento da modificación do PESON, xa se traia inmediatamente a este pleno a modificación do PESON propoñendo a súa aprobación inicial. Consideramos que na solución que propón o Goberno hai certos aspectos que deben ser estudiados ou verificados antes de dala por válida. O primeiro deles é que o aumento da superficie resolve o problema da edificabilidade, efectivamente, pero leva aparellada un maior custe do chan que repercutirá de algún xeito no custe final de cada parcela, así como tamén repercutirá no posterior mantemento do polígono cando chegue a facerse. A consulta que se fixo por parte do Goberno aos empresarios do Concello para que se manifestaran, para que dixeran a súa preferencia por unha das zonas propostas, fíxose en base á extensión inicial de 53.717 metros cuadrados, non a nova de 85.222 metros cuadrados que pretende o Goberno. Co que non sabemos se con esta nova situación as súas preferencias seguirán sendo as mesmas, sabendo que se vai a incrementar o custe das parcelas debido á inclusión, como decía antes, no ámbito consultado de 33.000 metros cuadrados, que non serán susceptibles de ser usados como hábiles para edificación. Ante esta circunstancia, a preferencia pola ubicación do chan industrial destes empresarios pode mudar e consideramos que deberían de ser consultados de novo. Terceiro, sométese á aprobación inicial un proxecto que modifica o que foi informado pola Dirección Xeral de Urbanismo, pero que non pasou polo mesmo trámite de consulta, polo que nos surden dúbidas con respecto á validez deste proceder, porque pensamos que sería, cando menos, adecuado que a Dirección Xeral informara sobre o proxecto modificado para garantir, de alguma maneira, a idoneidade da modificación e a validez deses informes, xa que, como podemos observar, están incluídos no proxecto modificado, pero neses informes consta a superficie anterior, non consta a nova superficie do sector que dou lugar á modificación. Entón,
está, parece a min, que non se corresponde coa parte expositiva do proxecto modificado. O proxecto modificado di unha cousa e os informes están feitos sobre outra cousa. E tamén nos preocupa que no informe de Secretaría se poña de manifesto que, dado o carácter normativo dos plans urbanísticos e máis das súas modificacións, que son comparables a unha ordenanza e que quedan sometidos aos trámites de consulta previa a través da web do Concello, que non conste que se fixera ese trámite. Gustaríanos saber cal foi a razón de non facelo. Con este tipo de proceder atropellado, semella que a intención do Goberno non é a de garantir o rigor do procedimento, senón enviar documentación á Consellería, aínda que sexa falso, co fin de poder sair nos medios dicindo que o seu Goberno dá un paso máis para dotar a Outes un polígono industrial. E se esa documentación ya devolven por incorrecta e ten que corregirse de novo, pois mellor que así fai a foto dúas veces. E o peor é que as súas fotos costanlle ao Concello de Outes cartos e máis tempo perdido. E por último, queremos pedirle, señor alcalde, que a transmisión da información aos veciños por parte do Goberno sobre este tema se faga con maior prudencia e veracidade, porque polo que podemos apreciar pola rúa, constanos que hai moitos veciños que ante as súas manifestacións entenden que en pouco máis dun ano vai haber un polígono industrial e que xa se van a poder construir naves. Incluso informacións din que informacións procedentes do Goberno din que hai 7 parcelas vendidas. Pero, bueno, isto non sabemos se é verdade ou non. A nós parecenos que a creación destas falsas expectativas non é unha maneira correcta de proceder para o Goberno dun Concello. Pedimos que lles conte a verdade aos veciños, porque, aínda que todo fose sobre rodas, non sabemos se estaría vostede en condicións de afirmar que noutra legislatura máis vai poder rematarse o procedimento e ver empresas instaladas no polígono. Con todo isto, queremos deixar claro que nos parece ben que se teñen que comenzar os trámites, faltaría máis. Hai que comenzaros e darlle a maior rapidez posible, pero eso sí, sempre dentro do rigor e da prudencia que a actuación require, e sobre todo contándolle a verdade aos veciños sen necesidade de venderlle fumo. Moitas gracias. Moi ben. Moitas gracias. Ten a palabra o portavoz do Benegat. Bueno, con respecto á proposta do inicio do trámite do chan industrial, nós, en primeiro lugar, queremos deixar constancia de que somos coñecedores da urxencia, da necesidade de un solo empresarial para o noso Concello, xa que son moitos os empresarios os que non se poden ubicar no mesmo Concello ou outros que xa están ubicados e a día de hoxe non poden adquirir unha nave en condicións para que as súas empresas sigan liderando. Dito isto, primeiro oímos a responder ás alusións que facían tanto o señor alcalde respecto a este tema como a portavoz do PP. Empezo polo señor alcalde, no que informa, no que nos di que houve unha reunión onde se valorou dita ubicación. Empeza vostede mentindo. En esa reunión non se valorou dita ubicación. Nesa reunión informóusenos de dita ubicación, que é moi distinto. Non eran barallables outras ubicacións na reunión específica para o chan industrial que tuvemos fai 15 días. Así que non empece vostede mentindo. Punto número 1. En canto ás alusións feitas pola portavoz do Benegat. Mire, nós, como grupo político, como representantes do Concello de Outes, ou da cidadanía de Outes, somos quen de usar os medios de divulgación que nós creamos oportunos. E non creemos que lle teñamos que dar nin explicacións nin a vostede, nin á alcaldía. Solo temos que darles aos veciños e ás veciñas de Outes. E nós así o facemos. O que facemos é informar.
informar de xeito claro e transparente do noso traballo, sempre, que lle quede claro. Nin con eleccións á vista, nin sin eleccións á vista. Creo que levamos 3 anos demostrando. E xa metidos en materia. Afirmaba o señor alcalde que esta ubicación era unha das escollida, era escollida por a maior parte dos empresarios do noso concello. Minten, unha vez máis. Non era esta a ubicación que eles apoiaron maioritariamente. É máis, a esas reunións que vostede fixo previas para a valoración das distintas ubicacións que barallaban entón, poucos empresarios acudiron. E ainda que así fora, está claro que a proposta que chega a este pleno o día de hoxe non é a que se lle presentou aos empresarios nesas reunións informativas. Porque, mire, vostede, durante estes 3 anos, o que si deixou claro é a súa irresponsabilidade e falta de traballo e rigor á hora de acometer o goberno do Concello de Outes. E preséntanos vostede unha proposta para que quede recollida a transparencia e a seriedade que traballamos. Paso a ler textualmente a valoración que fai Costas. Por certo, nas reunións di vostede que leva traballando nesta proposta desde 2020. No 2020, cando usted barallaba 5 ubicacións distintas e xa apostaban por esta, foi este grupo, o Bloque Nacionalista Galego, o que lle di de Outes, que lle quede claro, o que lle apuntou a posibilidade de que dita ubicación estuvera afectada por Costas. Desgraciadamente, e decimos desgraciadamente, porque Outes, insisto, si necesita un chan ou un solo empresarial, tiñamos razón. E ainda así, é visto e coñecido o informe de Costas na que condiciona desde a edificabilidade hasta o volumen total de metros cuadrados que debe ter a parcela que pasa case a duplicarse, vostedes siguen apostando por esta ubicación. E pouco lle importa que no mesmo informe de Costas sean eles os que apuntan a que debería barallarse outra ubicación. E ignoran. Ainda así, deciden traballar nesta. E condicionan, efectivamente, como acaban de expoñer, a edificabilidade que pasa de 0,70 a 0,44 metros cuadrados. O que supón que temos que adquirir 33.000 metros cuadrados máis a maiores. E preséntanos vostede na comisión específica, que, por certo, señora Molinos, nesa comisión específica teño que decir en favor do goberno que si pasaron a documentación aceitada. Non é que nós non traballáramos. Na específica, sí. Na informativa sobre a ubicación. Non na comisión de servizos, a que vostede fai referencia. Nesa sí pasaron a información aceitada. Incluso algúns tuvemos a molestia de imprimir e lela. E tamén permíteme recordarle que todo isto nace dunha sentenza de un solo industrial que vostedes propuseron e que foi anulado por unha sentenza judicial. Bueno, continúo ca exposición en canto á ubicación correspondente se refiere. Adquirimos, como ben decía, 33.000 metros cuadrados máis de solo empresarial, pero co condicionante de que non pode ser edificable e que hai que deixar un corredor ecolóxico. E véndemelo o señor alcalde na comisión informativa específica como un pulmón verde.
como se isto fora Madrid. O que nos está contando vostede, en realidade, é que os outenses temos que comprar 33.000 metros cuadrados máis de terreos de monte, que xa temos a monte, e que xa están a monte, e que temos que compralos e mantelos para nada. Esa é a realidade. Porque o parque empresarial vai a ter as mesmas dimensións que tiña nun principio. Só que vostede decide por seguir apostando cegamente, non sabemos por que extraño motivo, por esta ubicación. A maiores de todo isto, por si isto fora pouco, falta o informe de costas. O informe de costas estatal. E ainda así, vostede decide metelo ao inicio da tramitación do chan empresarial neste pleno. Non sabemos cal foi de repente ausente. Falta, efectivamente, un informe definitivo cas novas dimensións de urbanismo. Tampouco temos. Tampouco hai un compromiso serio por parte de Estradas de Galicia en canto ao acceso a ese polígono. E é máis, ou máis grave, vostede, nin siquiera na comisión informativa, tiña claro, e recorden que vostede o alcalde, cal iba a ser a estrada pola que iba a darse servicio, entrada e salida, entendamos, a dito parque empresarial. Non sabía se por Viro ou se por Broña. Eso que leva 2 anos traballando no terra. Saneamento. En canto ao saneamento se refire, di vostede, e temos que creer na súa palabra, comprenderá que pouco podemos creer a estas alturas, que a depuradora da Serra vai a poder con ese saneamento a maiores. Permítanos dudalo. Tal e como, somos coñecedores da problemática que ten a edad ubicada aquí na Serra. A maiores, a dita ubicación contempla unha afectación dos núcleos de expansión de Xurisdicción e Brión, algo ao que fai tamén referencia o informe de costas e urbanismo, pero tamén decide obvialo. Mire, nós, desde logo, o que non vamos a facer é actuar de xeito irresponsable. De xeito irresponsable como fixeron uns cando estaban no goberno, e permítanos recordarlle outra vez que con esta inicio de tramitación ponse en vigor unha sentencia judicial que anula un parque empresarial que vostedes diseñaron e ubicaron na área de Tins, e permítanos tamén recordarlle que uns e outros no goberno, vostedes no goberno e o señor alcalde entón na oposición, son os responsables de que os outenses tuvéramos que asumir un tanatorio que 3 anos despois foi derrubido. Así que, por todo o exposto, nós, por responsabilidade, por rigor, e porque temos moi claro que cos cartos públicos e cos cartos dos outenses non se soba, porque as sentencias judiciais costan os cartos a todos. E os procesos judiciais costan os cartos a todos, inda que vostedes, uns e outros, queiran obvialo. Entón, por esta razón, non podemos decir máis que, señor González, busque outra ubicación para o parque empresarial, nós seguiremos traballando e seguiremos aportando, como sempre, o noso traballo para que os empresarios de outros si podan contar con un chan empresarial no que as súas empresas se podan ubicar ou medrar. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra o portavoz do Grupo Socialista. Como ben dixo vostede, os socialistas de Outes apoiamos a proposta inicial, logo de ter varias xuntanzas e de chegar a algúns acordos, como o de consultar aos empresarios sobre o lugar ideal para leválo adiante. Pero neste caso
creo que foi demasiado apresurado pola súa parte meter este punto neste pleno. Xa que a xuntanza de hai 15 días era para chegarnos unha nova proposta derivada por un cambio na edificabilidade do polígono industrial. Pois ben, logo de analizar un pouco máis a fondo os arquivos que nos enviaron, surdiron varios problemas ou preguntas que algunhas quedaron sen resposta. O cambio é significativo, xa que a edificabilidade baixa dun 0,70 a un 0,44. E quero explicar en 2 pasos o punto de vista socialista para que non se me malinterprete. En primeiro lugar, si surdiron atrancos, como neste caso, creemos que se debería convocar a comisión creada para intentar resolver ou chegar a algún acordo sobre as posibles solucións e non convocala hai 15 días para traernos xa a solución que vostedes neste caso pensaron que era mellor sin dar tempo nin a estudado para propoñer outras alternativas. En segundo lugar, e non menos importante, e pensando en sacar adiante a súa proposta, vemos que nos falta información. Xa que creemos que se debería facer un estudo de valoración do cambio que pode supoñer ter que comprar ou expropiar, chegado o momento, 85.000 metros cuadrados en vez de 53.700. Digamos que non vai ser o mesmo falar ou comprar 50 fincas que 80. E feitas estas dúas puntualizacións, só lle digo que nos poñemos ao seu carón para estudar o que considere oportuno nas comisións pertinentes. Nada máis? Bueno. Vou tratar de argumentar e de contestar e de responder a algunas das cuestións que salieron aquí. En relación ao que apuntaba o Partido Popular, pero creo que vale para todas as cuestións, para todas as intervencións, porque se fixeron alusións a isto. Vostedes indican que, claro, o que se enviou a Consellería de Medio Ambiente non é o mesmo proxecto que, derivado das indicacións que nos fai Costa de Galicia, finalmente tenemos aquí a aprobación inicial, e que, por tanto, deberíamos volver a empezar o procedimento. Ese argumento é absolutamente erróneo, é absurdo, de todo matiz. Por qué? Porque, evidentemente, o que se abre con este procedimento, exase, no seu momento, xa un proceso de consulta pública, pero agora tamén é un proceso de información ao público, de posibles alegacións que logo teríamos que dilucidar neste mesmo pleno, por parte de veciños. Ten que ser enviada esta proposta a multitud de organismos sectoriais, como no seu momento foi a la aprobación do Plan Xeral, os que estivemos nestas comisións, que algúns estivemos, efectivamente, sabemos perfectamente, e casi todos os organismos sectoriais, como dixen antes, nos din que hai que cambiar algo, evidentemente. E nós temos que facerle caso. Entón, mire, o que están dicindo vostedes que, pero se cambia algo, tenemos que volver a empezar. Así, nunca, evidentemente, a norma non está pensada para eso, nunca se chegaría a aprobar un plan xeral. Vostedes saben, e algún concelleiro máis hai, nos que estuve ali en aquel momento para a aprobación do plan xeral no seu momento, vostedes saben cantos cambios en profundidade, cantas áreas urbanizables houve que botar abaixo
naquel plan que fora aprobado xa inicialmente, que despois foi modificado e foi tuvo que ir á aprobación provincial, multitude de cambios, que teríamos que volver a empezar con cada cambio, que sería absurdo. Sería absurdo. Por tanto, ese argumento de que non, é que a Xunta de Galicia non sometemos a consultas ambientales o proxecto que finalmente queremos aprobar, ese é un argumento canto menos peregrino. Señor do Partido Popular, eu tamén vostedes digan máis rigor no procedimento ambiente. Vostedes digan eso, cando agora estamos solventando un problema que ven derivado dunha sentencia judicial que tumbou a localización que vostedes plantearon no seu momento, e que nos pida máis rigor a nós, home, pois, se tuveran máis rigor vostedes no seu momento, mellor xa non estamos ahora nestas. Pero estamos. E nós estamos intentando solucionar o que vostedes, por certo, non quixeron solucionar dende 2012. Porque esqueceronse completamente do solo industrial e aquí non houve intento ningún de volver a situar unha zona para chan industrial no planeamento do concello. Por tanto, o fin de incorporar. Señor do Partido Socialista, usted apuntou que non é o mismo, de novo, o que lle acabo de comentar, non é o mismo que se votou, por lo menos, grazas por admitir, porque, segundo día, a portavoz do BNG, aquí non se valorou ninguna localización, eu xa digo. Entón, esta acta onde pon rematado o debate, sometes a votación, iniciar o proxecto de avaliación ambiental estratégica da creación do chan industrial na localización da jurisdicción, refletindo o seguinte resultado: votos a favor 3, compromiso outros, 1 PSOE, votos en contra ningún, abstencións 3 PP e 1 BNG. Eu xa pensei que non existiu. Menos mal que vostede admite que vostede tamén votou. Non sei se o Partido Popular admite que votou. O BNG non admite. Non admite, simplemente di que nós non valoramos nada. Pois non sei se non valoramos nada. Ustedes abstiveronse. Pero é unha cousa moi diferente. Pero isto someteuse en esa comisión. E teñen, e ainda por riba din que mentimos. É absurdo, mentimos. Eu non sei, sinceramente. Señor Camaño, o que se abre agora é un proceso garantista. Vostede dá a entender que temos que volver á comisión. Dáse un proceso garantista, dáse un proceso de participación pública, onde a xente pode opinar, non só nós. E aí imos ver, incluso, como se plantexa aquí, por parte do BNG, que ten unha bola de cristal, é evidente, porque nos di, esa non era a opción que queríamos empresarios. Oye, pois debemos saber esta era a opción que queríamos empresarios. Ah, sabemos. Ah, perfecto. Pois entón, propóñala. Porque é moi fácil dicir, señores de BNG, eu non me esperaba outra cousa tampouco. O raro sería que usted votara a favor. O raro sería que usted votara a favor. Pero é moi fácil dicir, isto non vale, pero non propoño nada. Ah, pois saben que a lei, a proposta que plantexa os empresarios propoñan, entón, a ver se así, pois somos capaces de situarnos no lugar correcto. Eu, sinceramente, vostedes, señores de BNG, se le acabo de decir, algunhas cuestións, ao que vostede apuntou, di vostede que a dar da serra chega. Eu non o digo, di nos informes técnicos. Eu non fago este informe, como pode comprender, eu sei de outras cousas pouco, pero esta cuestión non. É o que máis me sorprende, que vostedes afirman, como non, que non queren ser cómplices de procesos judiciais. De novo, unha bola de cristal. Evidentemente, se é aquí, que non é o lugar que nos gusta, non sei cal lle gusta, vai ser obxecto de todo tipo de problemas judiciais. Só adiantan vostedes. O cal, venme a cabeza sempre o que un día un ministro do Estado, hoxe un cargo moi importante na Comisión Europea, dixera ao BNG: vostedes, señores do BNG, deixarían o lume por inventar, por medio a queimarse. Deixarían o lume sen inventar, non fora ser que non fora a queimar. Pois isto é o que pasa. Non, aí non, porque vai haber proceso judicial. Pois nada, aí nos quedamos.
sinceramente, señor Benegar, non me agardaba outra cousa de ustedes. Por favor. Eu o que si agardo aínda, sí, é que esta proposta sai adiante. A verdade que o Partido Popular non descubreu aínda o que iba a facer. É certo que ten que sair con maioría absoluta. Eu creo que estamos aínda a tempo de, como acabo de dicir, vai salir a información pública, vamos a coñecer a opinión de moita outra xente, non só a nosa. Eu creo que flaco favor lle faríamos ao Concello de Ortes se non continuáramos este proceso. Ten a palabra de novo a portavoz do Partido Popular, de forma breve, porque estamos no turno de... Por favor. Ben, pois, a nós, o que a vostede lle parece absurdo e erróneo, non nos parece así. Efectivamente, vai haber moitas alegacións, vai haber moitas cousas que estén mal, vai haber moitas cousas que corregir, pero xa mandalas, na nosa opinión, sabendo que teñen que ser corregidas, pois non nos parece de recibo. E segundo, nós pois preferimos esperar un pouquinho máis a que a documentación vai completamente correcta, que quizás se pregunte de novo a eses empresarios que se lles plantexou unha proposta que non é a que finalmente se vai a someter a aprobación inicial, é que as cousas que se fagan con un pouco máis de calma, sin tanta precipitación e sin cometer erros que nos pensamos de base. En canto da posta a disposición da documentación que di a señora Suárez, non me quero meter en fonduras, pero que nos, ao polo menos o noso grupo, o que nos solicitou a nos o Goberno para a Comisión Informativa de Modificación do PSON foron estas dúas folliñas. A nós sí, eu tamén as leí. E leí tamén todo o demais que, como podemos comprobar, estaba erróneo, que era un documento de referencia para aprobar este uso. Un documento erróneo. Nada máis e moitas gracias. Moi ben. Ten a palabra o Benegar. Vale, mire, señor González, que como sempre eleve o tono e faga aspaventos cada vez que se refire vostede ao BNG, dicindo que o BNG que non é unha bola de cristal e demais, se vostede pretende descalificarnos ou insultarnos con ese tipo de declaracións, aforse os esforzos e as enerxías. A estas alturas, que vostede nos diga semellante cousa é para nós un halago. Que lle quede ben claro nesta cuestión e no que pode haber. Mire, eu non dixen en ningún momento que nós non estuveramos naquele pleno onde se votou. Non dixen tal cousa. Non foi o que afirmamos nós. Dixemos de xeito moi claro que a proposta que se puso que se votou naquele pleno non é, ou comisión, non é a proposta que chega hoxe a este pleno. Esa é a gran diferencia. 33.000 metros cuadrados de pulmón verde, señor González, de pulmón verde, que tenemos que comprar ou expropiar, que pouco máis pouco ten, a máis non se paga, é manter os veciños do Concello de Outes, porque usted, unha vez máis, empecina no que vostede lle parece oportuno. Só fixo vostede cara de autocaravanas, para ter dúas, só fixo vostede, como decíamos, co tanatorio, co que se vai edificar, que as alegacións, por certo, foi os que o pararon, pese que nós xa dixemos que non era o lugar asintado tamén, e sigue vostede facendo o mesmo agora co chan empresarial. Mire, nós o que non imos consentir, porque eso costa cartos, aínda que vostede queira negalo, é que se inicie a tramitación nunha ubicación que de por sí, de entrada, xa trae problemas. Eso é do que non nos vai facer vostede a nós responsables. Póñase e levante o tono que queira. Nós
traballamos con rigor e con responsabilidade e non decimos non porque non. Permítame recordarlle unha vez máis, e logo tenemos que tratar ese tema dos orzamentos, porque parece ser que a usted neste pleno doulle a presa e inclueu todo o que podía máis, salvo si o servicio de atención no fogar, pese que despois fai declaracións donde di que para vostede é importantísimo a dependencia. Bueno, xa se ve importantísimo que se esquece de metelo na orden do día. E o anula 5 minutos antes do pleno. Como decía, non nos vais facer sentir mal por ser responsables, que lle quede moi clariño. Os orzamentos, por certo, os únicos que ten a día de hoxe, en 3 anos de mandato, foron aprobados por este grupo, polo Bloque Nacionalista Galego, co que vostede está e sigue gobernando a día de hoxe. Teño sempre presente. ¿Rematou vostede? Sí. Ten a palabra os socialistas e que nos salta. Eu sou breve, non teño... Só un matiz, é dicir, eu só pido polo ben dos vecinos, polo ben de outros, polo ben do chan industrial, que é o tema que tratamos, que se fale. Fíjese a diferencia entre este pleno e o anterior no que se falou do chan industrial, é que no anterior, cando se aprobou, houve, os dous partidos que xa estiveron, pero que viña todo falado con anterioridade das comisións pertinentes. É dicir, se houbera comisións, falouse, é dicir, pode gustar máis ou pode gustar menos, podemos absternos ou podemos, pero falouse o tema. Neste caso, di vostede que nos van poñer 1000 atrancos, pois teremos que xuntarnos entre todos e falar dos 1000 atrancos que nos poñan para solucionarlo. Vostede non quere, xa vos traio eu a solución. En este caso, pois sabe os distintos partidos da oposición o planteamento que ten. Eu do Partido Socialista falemos antes de traer as cousas ao pleno, cheguemos a acordo antes, que para iso temos comisións pertinentes. Vostede non me ve así, eu sinto, porque vai ter que volver ao pleno outra vez con este tema, seguramente. Nada máis, gracias. Rematou vostede, sí? Bueno, pouco máis podo dicir, eu creo que, como xa dixemos ao principio, iso é un exercicio de transparencia, eu creo que como había tenido que facía para este expediente, vostede di que falemos este tema, falouse na comisión de 2 semanas, pódese falar e falouse na comisión da semana pasada. A mí pareceme que a ustedes lle pesa máis que o grupo de goberno poida dar pasos adiante en un tema que estaba paralizado e que o anterior goberno non quiso enmendar. Péselles a vostede máis iso que calquera outra consideración. Esa é a nosa opinión. Non se vai aprobar inicialmente, por o que acabo de ver, ao parecer, esta modificación do planeamento para a zona industrial. Non se vai aprobar. Vostedes terán que explicarle á ciudadanía por que non se vai aprobar. Vostedes terán que facer un dos problemas, unha das eivas importantes que temos neste Concello, que os grupos da oposición van ter que explicar á ciudadanía por que non se tenta resolver. O grupo de goberno fixo o seu traballo. E con isto procedemos á votación deste punto. Votos a favor da modificación, da aprobación inicial da modificación do plan xeral. Votos en contra. Abstencións. E non queda aprobado, posto que necesita maioría absoluta do pleno, neste caso, pois os votos, as abstencións,
non contan efectos. Non, bueno, recolleu vostede o sentido do voto de cada un dos partidos. Moi ben, bueno, pues vamos a outro punto deste pleno, sen dúbida importante. O punto número 4 fai referencia ao reconhecemento extrajudicial de crédito, o terceiro, se non me equivoco, que traemos neste ano. Neste caso, como sempre, trátase de atender o pago de unha serie de facturas que fan referencia aos servizos prestados no exercicio anterior e que, bueno, como é preceptivo, pois teñen que vir a pleno mediante esta figura de reconhecemento extrajudicial de crédito. Estamos falando de algo máis de 78.000 euros en total. Bueno, ustedes xa coñecen o expediente, pouco máis que comentar. Ten a palabra o Grupo Popular. Moitas gracias. Bueno, pois nós, como en outras ocasións que trouxeron reconhecementos extrajudiciales de crédito a este pleno para ser aprobados, o que temos que decir é que se as facturas que o compoñen se corresponden con servicios que realmente foron prestados e que son conformados polo órgano responsable, o que procede é pagados, evidentemente. Imos repetir tamén que consideren as advertencias e reparos que lles fai intervención sempre que hai un expediente de este tipo. Nada máis, gracias. Ben, moitas gracias. Ten a palabra o delegado. Nós imos insistir no que levamos dicindo sempre que se trouxe un REC, e sempre que tivemos acceso a esa documentación. Justo lo que acaba de apuntar a vostede do Partido Popular, que é importantísimo que presten atención aos informes de intervención a Secretaría, sobre todo porque levamos todo o mandato vendo que hai apuntamentos repetidos que non sei se é por omisión ou ignorancia non se están a ter en conta. É curioso o que xa temos falado noutros plenos, que haxa certos contratos de dubidosa, podemos dicir, legalidade e de dubidosa procedencia, que contraten persoal, que sustituan persoal municipal a través dunha empresa privada, persoal de piscina municipal a unha empresa que se dedica ao ensino, é cando menos chamativo. Pero, bueno, vostedes xa darán as explicacións, a deron, bueno, unha cousa parecida a explicacións que non acabamos de aceptar como explicación, entón seguiremos en riba deste tema, polo visto, porque vostedes seguen nas mismas, non se ven visos de que vayan a cambiar este proceder tan curioso. Moi ben. Partido Socialista. Como sempre, o que digo, só espero que non teñamos que recurrir 2 ou 3 veces máis ao longo do ano. Non hai que facer. Posiblemente quixera dicir que non, pero igual non é fácil. Bueno, un pouco máis que dicir, non sei se queren airados, se non procedemos a votar. Votos a favor desta reconhecemento extrajudicial de créditos. Ustedes sí. Abstención. Votase que aprobase por votos a favor. Algún dubitativo de PNG e abstención do Partido Socialista. Bueno, vamos a outro tema que sen dúbida vai tamén causar expectación. Orzamento. El seguinte punto, elaboración e aprobación do orzamento. Bueno, como ben saben ustedes, corresponde, bueno, antes de nada, agradecer que temos aquí interventor do traballo feito con punto técnico para a formulación deste proxecto de orzamentos. Corresponde, como ben saben, ao grupo de goberno formular unha proposta de orzamentos e así o vimos facer, así o estamos facendo. Bueno, o proxecto que presentamos é un proxecto que entendemos que é a caída das necesidades actuais a 2022 para o Concello de Outes. Por qué? Bueno, porque basicamente nos vai servir ou nos serviría para prestar de forma eficaz, de forma eficiente os servizos que actualmente xa prestamos e, bueno, pues para tamén levar a cabo pues, outro tipo de medidas que creemos que son importantes para Outes. Pero é certo que
actualmente, como vostedes saben, estamos traballando con os orzamentos prorrogados do ano 2020, que ademais tiveron certa excepcionalidade porque foron o ano do estado de alarma, e a realidade tamén é que dificilmente con estes orzamentos do ano 2020 poderíamos seguir traballando. Por eso, evidentemente, formulamos un proxecto novo, un proxecto acaído ás necesidades deste ano. Só por poñer un dato en unha cuestión que eu creo que non é menor, no capítulo de persoal, derivado en boa medida das propias subidas salariais do convenio colectivo que se aprobou en 2019, xa por o anterior goberno, e das propias actualizacións salariais por IPC, estamos falando de que o capítulo 1, capítulo persoal, implica 200.000 euros máis de gasto. 200.000 euros máis de gasto, pasando a 2.420.000 euros, o cal se dá conta de que é necesario formular un proxecto. En calquera caso, eu quero comentar moi por riba os cales son os principais lineamentos, as principais líneas deste proxecto. Este proxecto que, bueno, dá esa certa continuidade ao anterior, pero, como digo, actualizado as necesidades de hoxe en día. Seguimos coa aposta polos servizos sociais, como non podía ser de outro xeito, reforzando os servizos sociais, e por iso, tanto en promoción social e conciliación como en dependencia, se produce un incremento de cerca de 40.000 euros. Reforzamos de xeito moi importante todo o que ten que ver con promoción económica, turismo, de promoción do turismo, de tal maneira que, sobrepasamos en gasto corrente, estou falando agora, os 100.000 euros, poñendo tamén en marcha unhas axudas novedosas que agardamos poder convocar próximamente, que son as axudas a emprendedores, ao cal destinamos, por menos inicialmente, 45.000 euros. Vamos a desenvolver tamén, vamos a incluir, por tanto, unha partida neste orzamento, unha feira náutica no Freixo, que se conta con unha feira que tamén é unha feira profesional, por tanto, que sirve para promover, desenvolver e apoiar o sector vinculado ao mar do noso concello. Actividade para que contamos tamén xa con subvencións do propio lado. Reforzamos de forma moi importante todo o que ten que ver con servicios educativos, culturais e de deportes, tanto o mantemento de infraestructuras, que é unha cuestión importante, en la que iso está no capítulo de investimentos, pero tamén en todo o que ten que ver con as actividades co gasto corrente que nos permite prestar estes servicios de forma adecuada. En canto aos investimentos, como dicía, a verdade é que hai un importante esforzo de investimentos con recursos propios. Como ben saben, as administracións locais máis pequenas dependemos en boa medida de outras administracións para levar a cabo os seus investimentos, nós, nomeadamente, da Deputación, mediante o plan de obras e servizos, pero non só, que temos a sorte de acudir a outras fontes de financiamento, mesmo de forma competitiva, conseguir fondos moi importantes como os que están destinados ao IDAE, a sustitución de luminarias financiados por IDAE, un proxecto de 800.000 euros que se está executando neste momento. En calquera caso, este reforzo dos recursos propios para dedicarse a investimento sírvenos para reforzar a partida de saneamento, de mantemento de espazos de lecer, espazos verdes, espazos de lecer, para reforzar tamén o mantemento de infraestructuras deportivas que acompañan, por exemplo, o esforzo que xa se vai facer por parte de outras administracións, por exemplo, o clube, a sede do antigo clube Carsamar, agora o clube de Espiranuis Montes, vai a ser, evidentemente, un inmoble de titularidade municipal, vai ser o centro dunha actuación, para que imos contar xa, ou xa contamos con un convenio asinado pola Secretaría Xeral de Deportes, ao que nós temos que engadir a nosa parte de financiamento. Actuaremos tamén sobre outro tipo, ou queremos actuar sobre outro tipo de infraestructuras vinculadas ao mundo da cultura, deporte, etc. E tamén reforzamos as partidas destinadas ao mantemento de camiños veciñais a maiores do que xa está recollido no plan de obras e servizos. As grandes cifras deste orzamento teñen vostedes a disposición. En gasto de persoal, como dicíamos,
como xa contei antes, pasamos de algo máis de 2.200.000 a 2.420.000. É unha das partidas, por non dicilo, o capítulo máis importante que temos. En gastos correntes, a suba é de algo máis de 200.000 euros, de 2.080.000 a 2.270.000, esta é a nosa proposta. É certo que hai unha caída nas transferencias correntes, isto ben derivado en que as axudas que naquel momento se puseran para atender os problemas derivados dos peches de locais, sobre todo hostelería e de comercio, que eran de 90.000, ben ser reducidas, pero é certo tamén que, como dicía antes, incluís aquí as axudas a emprendedores por 45.000 euros. Os investimentos reais, os investimentos son unha cifra un pouco menor que a incluída en 2020. Tamén é certo que, en este caso, optouse por non incluir moitos dos investimentos que financian outras administracións, están incluídos os do POS, fundamentalmente, pero son moitos máis cartos os que se están invertindo hoxe en día no Concello de Outes. Se referían antes aos 800.000 euros aproximadamente para a sustitución de luminarias ao forno enerxético, a máis de 300.000 euros para a EDAR e outros proxectos que se van a levar a cabo que non están incluídos no orzamento, pero que se dará o crédito pertinente no seu momento. E desde o punto de vista dos ingresos, claro, temos aproximadamente 300.000 euros máis de gasto, pouco menos, 230.000. Nós podemos facer este esforzo suplementario no que acabo de comentar porque, entre outras cousas, tamén vamos a poder obter máis recursos dos impostos propios, dos impostos directos, en concreto do IBI, que, como saben, foi obxecto dunha regularización para adaptar os valores catastrais ao plan xeral, e iso vai derivar con unha serie de atrasos e uns ingresos a maiores que están, que están contabilizados acorde ás indicacións que xa nos dixeron ou nos deron na propia Dirección Xeral de Catastro. E tamén temos un ingreso extra importante de algo máis de 200.000 euros derivado da participación dos ingresos no Estado das subvencións que recibimos do Estado, da Administración Central. Todo isto fai que podamos ter uns orzamentos mellores, máis adaptados á necesidade de nós. Teño que dicir que para a elaboración destes orzamentos nós quixemos contar co parecer dos distintos grupos deste pleno e por iso fixemos un proceso de reunións, fixemos unha serie de reunións para tratar de chegar a algún tipo de consenso. Como unha reunión conxunta no seu momento, na que solicitamos achegas a este proxecto, e logo houve reunións por separado, na consulta non poden abrir, por certo, o representante do Partido Socialista, houve reunións por separado por distintos grupos. Non entendemos, nos lamentamos que non houbera achegas importantes, que non houbera achegas, mellor dito, a este proxecto. Intuímos as razóns polas que non as houve, pero en calquera caso, como dicía ao principio, esa remato, a obriga deste goberno a presentar un proxecto de orzamentos para 2022, porque iso é o importante para a ciudadanía de Outes, para Outes. E, dende logo, non só é a obriga presentar este proxecto de orzamentos, senón facer todo o posible para aprobarlos. E así imos facer. E con isto remato a intervención. Ten usted a palabra por todo o Grupo Popular. Bueno, antes de nada, quixera agradecer o esforzo e a dedicación de todos os traballadores do Concello que estiveron implicados na formación deste expediente. Dende o 17 de xuño do ano 2020, data na que se aprobou o último orzamento do Concello, pasaron preto de 2 anos e sucederon moitas cousas a nivel municipal. Sin embargo, o que non sucedeu foi que vostedes presentasen ante este pleno, en tempo e forma, un orzamento para o ano 2021.
nin tampouco fixeron para o ano 2022, porque este expediente que traen agora deberían ter traído polo menos en decembro do ano pasado para que tiveran a oportunidade para vostedes descoñecida de poder empezar o ano natural xestionando a economía do Concello cun documento que rexira todos os aspectos da vida municipal en tempo real e que, entre outras ventaxas, permitira poder executar actuacións nos primeiros meses do ano sen necesidade de esperar a incorporación de remanentes. Non facelo así pon de manifesto o incumprimento da función do orzamento como instrumento de planificación, de xestión e de control da actividade económico-financiera do Concello. A diferencia con outras ocasións nas que xa lle recordamos esta circunstancia é que agora pudemos saber por que vostedes se empeñaron dende o seu primeiro día en non gobernar a economía do Concello de forma ordeada e sen atender a todos os tratados de boas prácticas. Sabémolo porque na comisión informativa, ante unha pregunta que lle fixo o concelleiro do Partido Socialista, que lle preguntou por que non fixeron o orzamento no ano 21, o señor alcalde foi quen lle contestou: non o consideramos oportuno. Debeu de ser que lle pareceu máis oportuno saltarse o principio da anualidade, incumplindo así os prazos establecidos, e non dotar ao Concello do documento económico, contable e financiero máis importante polo que se rexe un consistorio. A nós parécenos que non incluir esta tarea fundamental para todo o gobernante nesa folla de ruta que nos dixeron que seguían é que o que de verdade denota é unha falta de traballo, unha falta de xestión e unha falta de responsabilidade. Bueno, pois meténdonos xa no documento en sí, quixéramos facer varios comentarios ao respecto. Primeiro, o capítulo 6 de investimentos está tratado da mesma forma que no anterior, é o único orzamento que foron vostedes que han de confeccionar nestes 3 últimos anos. Cando menos do 1.225.000 euros que consignan vostedes como investimentos por ano 2022, máis de 350.000 son correspondentes ao pos do 2021. Son créditos que xa estaban en fase de autorización, polo que teñen a consideración normalmente de créditos que se incorporan ao seguinte orzamento pola fórmula de modificación de crédito por incorporación de remanentes. Tal é como vostedes fan, anulando estas modificacións de créditos que xa tiñan feitas e meténdoos directamente no capítulo 6 de investimentos, o que consiguen, parecenos a nós, que é crear unha disfunción no reflexo da economía municipal, incrementando artificialmente este capítulo por incluir investimentos que se corresponden co ano anterior. É dicir, o número queda moi bonito, porque así teñen a coartada para que contar aos veciños que fan moitas inversións, pero a realidade é o que fan é contalas 2 veces e vendelas 2 veces como mínimo. Segundo, gustaríanos saber cal é a razón pola que non acabaron de saldar a conta 413, aplicando ao orzamento todos os gastos imputados nela, e deixaron o importe de 45.500 e pico de euros das tasas da Deputación en concepto de recaudación do IBI do ano 19, sen que se consigne neste orzamento do ano 22 ningún crédito para atender a ese gasto. Aínda que xa sabemos que este importe non está pendiente de pago porque a mesma Deputación o detrae do que ten que ingresar ao Concello, sí que pensamos que se debe imputar ao orzamento para que este reflexe un estado de gastos e de ingresos correcto. 3. Non creemos que a forma de apuntar os ingresos do orzamento, nos ingresos do orzamento á recaudación polo IBI sexa a máis adecuada. Sabemos que este ano, o beneplácito do seu goberno, debido á regularización feita pola Xerencia do Catastro, os veciños de Outes teremos que facer fronte a unha suba do imposto do IBI e máis ao pago dos atrasos de 4 anualidades. Esta circunstancia fai que haxa un incremento na recaudación, que efectivamente se debe añadir ao estado de ingresos, pero o que xa non nos parece tan correcto é que se sume esta previsión de ingresos, esta previsión que vai aumentar, a previsión de ingresos que se feita para o ano 2021, xa que esta previsión non se cumpreu e a liquidación de ingresos foi menor.
preveu 800.000 euros e recaudaron sobre 715 ou algo así. Parécenos que o concreto sería añadir o incremento da recaudación ao importe da liquidación, para que deste xeito se reflexara a situación dos ingresos dunha maneira máis real. E vendo outros apartados tamén da previsión de ingresos, chámanos a atención que cando as previsións da última liquidación de ingresos do ICIO é de menos de 60.000 euros, vostedes consignan 90.000 para o ano 2022, un aumento de máis do 30% sobre o realmente recaudado. E tamén nos sorprende que manteñan a taxa do lixo preto de 35.000 euros por riba do que se vai recaudando nos últimos anos. Con todo o anterido, entendemos que non se aplicou á formación deste orzamento o criterio da prudencia á hora da consignación de ingresos. As diferencias entre o previsto e o finalmente recaudado ben pode ser que deriven nunha situación de inestabilidade presupuestaria que non sería desexable para o Concello. E xa, noutro orden de cousas, temos que decir que faltanos ver máis relevantes inversións con nome concreto financiadas con fondos propios. Faltanos ver algunha partida adicada á ampliación do saneamento municipal, tal e como prometeron no seu programa electoral. Faltanos ver materializadas, siquera, algunhas das propostas que o noso grupo lle fixo chegar e que suspeitamos e agora confirmamos polas súas declaracións de fai un momento, que tiveron como destino directamente o archivador definitivo, é dicir, que aspiraron vostedes á papeleira. Porque nós, señor González, sí que lle fixemos propostas e fixémosles entrar por requisito de entrada para que, polo menos, vostede agora non poida decir, sin poñerse colorado, que non fixemos ninguna aportación. Usted creo que non sabe que poñerse colorado, pero bueno, por si acaso. Número 4 de outras cousas. Faltanos tamén actuacións que melloren a situación do tecido empresarial do Concello, porque se ben é certo que adican unha partida ao emprendemento, é certo tamén que aqueles empresarios que xa pasaron a fase de emprender e que coa situación actual poden estar pasando por moitas dificultades para manter os seus negocios, non vemos que este goberno os teña en conta nestes orzamentos, como tampouco vemos que teña en conta ninguna partida para facer un obradoiro de emprego, que tamén é moi necesario para tanto para manter o emprego como para a formación das persoas que asisten a ela, que poden acceder de maneira máis fácil a un emprego. E faltanos ver tamén onde están as aportacións dos veciños neste orzamento. Cal foi o porcentaxe do capítulo de investimentos que, tal e como prometían no programa electoral, reservamos para aquelas actuacións que os veciños consideraran prioritarias nas súas parroquias? É literal o que poñían no seu programa electoral. Eu non sei se foi que xa lles esqueceu a súa promesa ou que xa directamente decidiron incumplirla sin dar máis explicacións. Pois ben, por todas estas cuestións que vimos de expoñer, temos moitas dúbidas con respecto a que este sexa o orzamento máis aceitado para xestionar os cartos e os intereses dos vecinos de Outes. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra o grupo do BNG. Vale. Bueno, no que os orzamentos se refiere, e por alusións que facía antes no tema anterior, o BNG non temos unha bola máxica, pero o BNG o que sí temos é contacto cos sectores que haxa que ter cando se quere tratar un tema e sobre todo ca veciñanza. E o importante é que non perdemos a libreta daquelas famosas reunións parroquiais nas que vostedes luceu, pero logo non dá cumprimento ás necesidades e ás demandas que lle traslada a veciñanza. En canto aos orzamentos se refire, partimos da base de que os orzamentos cos que están vostedes gobernando, aprobados o 17 de xuño de 2020, vou recordar por segunda vez neste pleno, foron aprobados por este grupo, polo Bloque Nacionalista de Outes, para que logo diga que somos sempre os do non, ou que é peor, que nas reunións e nas negociacións
previas que houve para esos orzamentos, entendendo por negociacións o que vostede entende sempre, eu presento unha proposta e isto é o que hai, teña vostede a desfachatez de cando yo recordei decirme na cara que ninguén nos los pideu. Ninguén nos los pideu. Mire, señor González, efectivamente, vostede nin o seu goberno nos los pideu, pero pedíronnos os veciños e as veciñas de Outes, e pidéunoslo unha vez máis a nosa responsabilidade para con eles. Que lle quede moi clariño, pero a súa soberbia pode, e a súa falta de negociación tamén. Porque resulta que estábamos en plenas negociacións, ou así o creíamos, e así o creemos nós, que di vostede que non aportamos achegas a esas negociacións. Como que non aportamos achegas a esas negociacións? Claro que as aportamos antes da primeira reunión. E non só aportamos achegas para estes orzamentos, senón que tuvemos a ben aportarlle unha memoria do traballo que leva feito este grupo desde fai 30 anos. Un traballo no que se recollía as máis de 40 mocións que levamos presentadas e os máis de 100 robos que levamos transmitidos. Enténdase por robos necesidades urxentes que ten a veciñanza do Concello de Outes. Quédelle moi clariño e non empecemos as declaracións unha vez máis, como ten costume, mentindo. A partir do dito, mentidos no que os orzamentos se refiren. Os investimentos reais resulta que disminuyen. No ano 2020 eran de 1.346.145 euros e no 22 van ser 1.198.915 euros. Efectivamente, o IBI aumenta. Os outenses pagaremos máis impostos e teremos menos servicios e menos partidas para mellorar a nosa situación e calidade de vida. E vamos por partidas. Saneamento, 70.000 euros. Aquí, a verdade que costa oír, señora Molinos, que vostede lle indique a escasa partida que adican ao saneamento, cando eran vostedes os que se atrevían a afirmar en voz alta que o 90% do Concello de Outes estaba saneado, cando é mentira. Pero agora, pois parece que lles cambiou a óptica e xa non o ven tan saneado como vían daquela. En canto a vostedes, señor González, se refire, 70.000 euros en saneamento. É vostede coñecedor realmente da ausencia e da necesidade que ten o Concello de Outes en canto a saneamento se refire? É vostede coñecedor da cantidade de lugares e parroquias que non teñen saneamento propiamente dito, que o que teñen é un tubo direito ao regato ou ao río que corresponda? É vostede coñecedor, señor González, de que estamos poñendo en risco unha ría que temos aquí ao noso pé, da que debemos ser os máximos exemplos ou responsabilidade xa solo por ese feito, e sin embargo solo adica 70.000 euros a saneamento? Gasto social, 12.500 euros. Aquí atopámonos puntos tan chamativos como adquisición de material ou equipamento técnico asistencial para cesión. Nas reunións previas, aquelas que nós tiñamos cando nos sorprendeu anunciando que iba a traer a este pleno os orzamentos, xa lle dixemos que non nos parecía a mellor maneira de gastar ou investir ou a partida de gasto social neste punto. Porque estaba solventada este punto por outras administracións, que esos 12.500 euros, pois mellor sería investilos en outra necesidade que se detectara polos servicios sociais
ou polos servicios técnicos do noso Concello, aos que hai que dar as gracias, gracias ao seu bo traballo, permítame, que lle salvan o seu goberno, porque senón, peor, moito peor nos iba a ir. Ben, sigue, pese a esa advertencia, sigue vostede adicando esa partida, 12.500 euros a adquisición de material, que xa o fai o Sergas, ou a Cruz Vermella, ou distintas administracións, pero decide facelo vostede. O servicio de atención a fogar, nin aumenta o número de persoal, nin aumenta o número de horas, tiña a intención de prorrogar un contrato, que tampouco, polo visto, tuvo tempo de traballar neles. Tampouco contempla vostede a solución á mobilidade nin dos estudantes, nin dos maiores do noso Concello. E iso, señor González, tamén son servicios sociais. Eso, señor González, tamén é conciliación. Esa palabra con que vostede enche a boca, pero despois non fai nada por resolver. Dotación de imprevistos e investimentos en edificios sociais, 25.000 euros. Centros sociais que necesitan unha mellora urxente no noso Concello, tanto en interior como no exterior. Coñece vostede realmente cales son a cantidade deles que necesitan? E adica vostede só 25.000 euros, ou por non falar da lamentable situación na que se atopa a piscina do noso Concello. Logo fai referencia ao punto de atención á infancia no Cruceiro de Roma. 3 anos despois da súa gran promesa de escola infantil. Unha escola infantil que esfumouse. Agora xa deixou de mentirnos. Algo avanzamos, porque chegou un momento en que vostede intentou convencernos os membros desta corporación, e o que é peor, a cidadanía de Outes, de que si realmente tiñan unha escola infantil, cambiando unha ordenanza dun pai polo dunha escola infantil e non sei que malabarismos, no que en realidade só ampliou o número de horas e dúas traballadoras. E tivemos que ser este grupo, unha vez máis, o que vostede di que ten unha bola máxica, pero non é bola máxica, sencillamente é sensibilidade, empatía cos veciños do noso Concello, tuvo que ser este grupo o que lle obrigara a reforzar a asistencia nese punto de atención á infancia, porque nin siquiera o feito de que aumentaran o número de cativos menores de 1 ano lle valeu a usted como razón suficiente para que de entrada debería ser benvida e causa de alegría como para eso, para reforzar o punto de atención á infancia. En canto ás escolas infantis se refiere, seguimos esperando por él. Con un agravio, señor González, a Xunta vende a anunciar que as escolas infantis para menores de 3 anos, a partir do ano que ven, van a ser gratuitas. E que vai a supoñer isto para o Concello de Outes? Pois que as familias do Concello de Outes terán que seguir pagando o pai, porque non temos escola infantil. Isto chámase incompetencia. Dotación de edificios culturais. A Casa da Cultura de Outes segue esperando a que faga usted a adaptación para as persoas con mobilidade reducida. A biblioteca foi ampliado o seu horario e a conexión a internet por unha moción presentada polo Bloque Nacionalista Galego. As asociacións culturais non contan con ningunha axuda económica nas súas partidas, nin tampouco con seu apoio, o que é moito peor, nin siquiera para a tramitación administrativa de aquelas subvencións ou axudas que necesiten acollerse. E por encima é que lle sobranlle as asociacións culturais,
E chegou a decirle vostede en algunha reunión que mellor era que deixar de ter tanta asociación cultural e ter solo unha para todo o Concello de Ourense. No punto de dotación de investimentos e institucións deportivas, 20.000 euros. É vostede coñecedor da situación na que se atopan as pistas polideportivas do noso Concello? Esas que non poden usar os rapaces e rapazas do noso Concello de Outes por atoparse nunha situación lamentable que algunhas delas non se sabe de onde empeza a erva e de onde empeza a pista. É incapaz de distinguirse. Pois non, vostede só adica 20.000 euros nesta partida. Valorou vostede mellorar o acceso ás instalacións deportivas tan demandado pola veciñanza do noso Concello? Non, ni tampouco a ampliación de horarios. Todos os clubes e escolas deportivas que deberían recaer as escolas deportivas no Concello de Outes tenes usted a día de hoxe en más dos clubes privados. As actividades deportivas ofertadas polo Concello en canto a actividades extraescolares se refire están xestionadas por unha empresa privada. E sigue vostede só aportando 20.000 euros. En que mellora vostede os horarios ou as ofertas? En nada. Pouco ou nada vai chegar esta escasa partida para toda a necesidade que ten vostede ou que ten o Concello de Outes en canto ás instalacións deportivas se refiere. Logo, sí, teremos unha feira náutica no Freixo, a que o Concello de Outes vai ter que aportar 5.280 euros para, con sorte, ter 3 días de actividade. E di vostede que aposta polo turismo. Donde aposta vostede polo turismo? Igual ten que explicarle vostedes aos hosteleiros e ao sector do turismo en sí que a partida que lle correspondería para poder afrontar a crise derivada da pandemia e que así foi asignada, igual lle ten que explicar vostede que a vai gastar en mellorar a praza do Concello. Ao mellor teria que facer un exercicio do que tan vostede fala en alto, transparencia, e que resulta que a transparencia pois é máis que opaca neste caso. E seguimos falando de turismo. Que é para vostede o turismo? Que fixo usted por algo tan importante como pode ser a Ponte na Afonso, que non moveu nin un solo dedo para defender do atentado patrimonial, do que era coñecedor desde o primeiro e que decideu non facer absolutamente nada como alcalde deste Concello. Tampouco fixo vostede nada por evitar a ubicación dos parques eólicos en puntos emblemáticos do noso Concello e moito menos por mellorar os seus viais e as estradas, non só as do Concello, senón aquelas que son de titularidade da Xunta de Galicia e que están nunha situación lamentable, máis que lamentable. E iso, señor González, tamén afecta o turismo. No seguinte punto, bolsa de transporte escolar, 1.200 euros. Pero resulta que saca vostede unhas axudas, e as publicita, na que só aparecen 1.000 euros. 200 xa se perderon polo camiño, non sabemos por qué, deberían de parecer moitos. Señor González, constanos neste punto que é vostede máis que coñecedor da problemática tan grave de transporte que hai no noso Concello, tanto no transporte das líneas discrecionais como no que se refiere ao transporte escolar ao IES San Alberto. Pero vostede pois non decide investir máis que 1.000 euros en esta partida. Subvencións a actividades culturais por concorrencia competitiva, 14.000 euros. Por un lado, sobran as actividades culturais, pero resulta que, por outro lado, adica esta partida 14.000 euros. Pois aclárense, non sabemos nós moi ben
en que vai a gastar 14.000 euros en actividades culturais, porque o que é mellorar a oferta cultural do Concello, pouquiño a mellorou. Seguimos tendo o de sempre. Subvencións deportivas por concorrencia competitiva, 4.000 euros para todas as asociacións ou clubes deportivos do noso Concello, e asumindo, señor González, que as nominativas foron dadas de xeito aleatorio e totalmente parcial, con pouca transparencia e a dedo, deixando vostede fora a clubes como o Ludos, que si llo recordamos nas negociacións previas, para que logo diga vostede que non fixemos achegas, os Revoltas, ou non saber aclararnos se os 3.000 euros que lle daba vostede a piragüismo era para os dous clubes de piragüismo que temos no noso Concello, para o da Ponte e para o de Rates, ou se só era para un deles. Ni siquiera nas reunións previas soubo aclararnos eso. Si, agora, éncheselle a boca vostede falando do traballo tan importante que fixeron vostedes por respecto ao piragüismo, co Club de Piragüismo da Ponte. Mire, o arranxo das instalacións das clubes de piragüismo da Ponte vaise a facer por unha moción presentada polo Bloque Nacionalista Galego do Concello de Outes. E máis, reunidos ca nova directiva, resulta que fomos coñecedores de que o proxecto que vostedes iban a licitar non les valía. E que sea que sí, así, o trasladaron ao seu concelleiro de deportes aquí presente, vostede non tuvo ben a escoitar nin a directiva en sí, nin polo que se ve tampouco o seu propio concelleiro. E tuvo que ser este grupo, unha vez máis, quen lle pedira, non sei por que se ríe, a mí non me causa gracia ninguna. E tuvo que ser máis este grupo, unha vez máis, perdón, este grupo, o que lle pedira que deixara de cometer ditas obras, pese a que era unha moción nosa, que deixara de cometer ditas obras, porque non estábamos dispostos a que gastara vostedes os cartos para nada. Conclusión. Pouco ou nada se tomou vostede en serio os orzamentos do 2022, señor González, pero visto que no 2021 xa non lle fixeron falta e foi capaz de seguir gobernando con eles prorrogados, pois agora, ao mellor, si entendemos todos estos peculiaridades ou singularidades nas que acabamos de detallar. Vostede non estuvo en ningún momento disposto a negociar, como dito. Pideu achegas, xa lle dixemos, fixemos de chegar achegas, e unha memoria, xa lle explicamos, e as necesidades, os robos que nos transmitía a veciñanza. Pero vostede obviounos ou arquivounos, non sabemos. Pero, tendo en conta o que fixo ca súa libreta dos encontros parroquiais, pois pouco máis podíamos esperar das achegas que facíamos o resto dos grupos que iban a quedar só nun mero tramo. Mire, señor González, levamos 3 anos achegando, como ben lle digo, traballando por Outes, defendendo as necesidades e os intereses de Outes, levando propostas e mocións para a mellora dos nosos servicios e defendendo o noso patrimonio e aldeas incluso no Parlamento galego, trasladándoas ao Parlamento galego. Traballo que lle debería competer a vostede, pero facémolo nós. Non son estos nin uns orzamentos xustos, nin equitativos, nin moito menos, por todo o que lle acabamos de apuntar, nin tampouco son os necesarios para o noso Concello. O noso Concello, pouco ou nada, o coñece o alcalde que o resenta. Pouco ou nada de tempo lle adica vostede a traballar no cargo que ostenta, como alcalde de Outes, representando e defendendo a mellora da calidade de vida de todos os outenses.
con fin de asentar a población no noso concello, que é, por certo, o problema máis grave que ten a día de hoxe o concello de Outes. E para concluir, señor González, deixe esta fuxida temeraria cara adiante que nos trae vostede hoxe a este pleno, tanto co que se refere ao solo industrial como o que se refiere con estes orzamentos. Non pretenda vostede facer no último ano o que non foi quen de facer durante 3 anos. Os outenses merécense máis. Brindámoslle a nosa colaboración, como sempre, e así o fixemos, insisto unha vez máis, aprobando os únicos orzamentos que ten, dándolle un voto de confianza para que pudera gobernar como os outenses se merecen. Brindamos a nosa colaboración, propóñanos, traia a este pleno de novo uns orzamentos que sexan os necesarios para o Concello de Outes, entón nós aprobarémonos, non lle quepa a menor duda. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o portavoz do Grupo Socialista. Antes de nada, agradecer á interventora non só a súa labor neste caso, senón tamén a súa posta a nosa disposición para aquelas explicacións que necesitábamos en algunhas ocasións. Moitas gracias. Con respecto aos orzamentos, se me permite, volvo a repetir, e vou dicir, seguramente, teña moito que aprender de vostede aínda en canto a economía, pero que non vou aprender nada en canto a sentido común. E os socialistas de Outes resémonos moito por polo sentido común, e mirando moito as prioridades dos veciños e veciñas do noso concello. E cando vostede nos pedía 6.000 euros para un Ferrari, para un cortacéspede, nós dixémoslle que non, porque considerábamos que había outras prioridades. E veñen de gastar ou investir 6.700 euros nun mural. E que conste que serei sempre un defensor dos nosos, dos sangosmeiros, do berberecho do Freixo, do grelo e do ceboliño. Pero repito, 6.700 euros cando a parede do campo de fútbol segue sen amañar, cando dúas luces, dúas luminarias no albán seguen sen poñer, cando un simple espello no cruce do rego segue sen poñer, cando o lavadoiro do mosteiro segue sen agua, e publican no boletín oficial da provincia da Coruña as axudas para bolsas do transporte escolar de Outes, nunha cuantía de 1.000 eurazos. Sí, señor, como un par, e non digo a segunda parte. E logo, dígalle vostede aos veciños, cando lle veñen pedir algún amaño, que non hai cartos. Sinto moito, pero non hai cartos. Perdóeme vostede, pero o que non hai, e digo en mayúsculas, é sentido común nas prioridades do concello. E para rematar con este expediente, porque de números seguramente sigo dicindo que aprenderei moito con todos vostedes, decir que cando o xoves pasado lle dixen que me parecía normal que traeran os orzamentos a debate, ainda que sexa a finais de marzo, e lle preguntei por que non habían presentado vostedes uns orzamentos no ano 2021, a súa resposta se me deixou abrallado, anonadado, noqueado.
e cito textualmente: non o consideramos oportuno. Pois mire vostede, para que me entenda voulle falar no seu mesmo idioma, non no do sentido común que nos rege os socialistas de outros problemas, sino no seu. E no seu, apúntese esta frase porque é das súas palabras: non sei para que me trae vostede estes orzamentos, porque para mí os orzamentos deste ano non son oportunos. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Bueno, eu non quería prolongar moito este punto, pero bueno, ten a suficiente importancia como para comentar en que sea por riba algúns aspectos e despois dar conta de como proceder a partir de agora, non? Apuntaba ao Partido Popular que contabilizábamos 2 veces os investimentos e que, por tanto, eu creo que tamén se lle comentei que hai moitos investimentos que se están cometendo agora mismo que non están incorporados porque a este orzamento, porque no seu momento vai se xerar o crédito. Moitísimos investimentos moi importantes. Por tanto, poderíamos ter unha cifra, se iso fora tan relevante, sabe a importancia que lle eu que tuveramos 200.000 euros máis de orzamento, bueno, que en realidade non ten absolutamente ninguna importancia. Por tanto, hai outros investimentos, non se incluen. Despois afirma vostede que a súa previsión de ingreso está moi inflada, non? Que non se... que os ingresos, sobre todo do IBI, non teñen en conta a recaudación inicial. Mire, só me debo recordar unha cousa. Os orzamentos que vostedes aprobaron en 2019, que foron os primeiros cos que nos traballamos, porque chegamos ao goberno en 2019, tiñan ou estaba o IBI, os ingresos por IBI inflado en 300.000 euros, en case 300.000 euros. Se non, revise os números. E ali non había xa ningún tipo de ingreso extra como usted nos está na regularización. 300.000 euros, 200 e pico, 300.000 euros, eso sí que é inflar os orzamentos, non o que estamos facendo nós agora. Revise, se quer. Depois se afirma que non hai moito ensinamento. Home, estamos executando a obra de EDAR, se todo vai ben, executaremos este ano a obra de saneamento de Quintero 60 por máis de 200.000 euros. Xa fixemos e reparamos a EDAR de Cando. Fixemos nós máis en 2 anos que vostedes nos últimos 12 anos en materia de saneamento ou 15, porque todo o que se fixo mal, bastante mal, fixeronlo hai 20-25 anos. Esa é a realidade. Por certo, anuncio-lle, vostede di que non hai ninguna partida para o Obradoiro de Emprego. Bueno, o Obradoiro de Emprego ainda se está... Acaba de sair a subvención, acaba de sair, perdón, a convocatoria. Ímonos presentar, se todo vai ben, xunto cos concellos de Lousame e Noia, xa o adiante. Depois di vostede que vota de menos actuacións no ámbito do apoio ao tecido empresarial do concello. Eso sí que para nós. Vostedes que acaban de votar abaixo a aprobación inicial da modificación do que son para chan industrial. Non fai nada o goberno nesa materia. Pero chan industrial, grazas ao PP, non o temos. Como? Como? Comendo. Estou, perdón, na miña intervención. Me parece que se me entendeu bastante ben, verdade? Vostedes impiden que se inicie o proceso para ter chan industrial, impídeno, junto co BNG, o Partido Socialista, impídeno, e agora piden medidas de apoio ao tecido empresarial. Ben, está moi ben. Señores do BNG, eu, perdone, que lle diga, ou que empece por esta cuestión. Supoño que vostedes saben, pero non descoñecen, que os orzamentos teñen os capítulos de gasto e os capítulos de ingreso. E que os dous teñen que estar equilibrados, senón non son orzamentos. Creo que é así, verdad? Eu digo porque vostedes, cando nos din, como que non fixemos propostas? Levamos facendo propostas todos os 3 anos.
Dinos eso. E pois, dinos, foi repasando vostede partida por partida, oi, eu só vi que había que aumentar partidas. Ahora, o que non sei onde sacamos os cartos para aumentar partidas, porque reducir partidas vostede non dixo que había que reducir ninguna. Entón, se quere, por nada, presentamos un proxecto de gasto de orzamentos e que no lado de gastos teña 20 millóns de euros e no lado de ingresos 6 millóns de euros. Non sei que pensará o interventor en ese caso. Home, por favor, vamos a ser un pouco rigurosos. Vamos a ser un pouco rigurosos. Despois dixo algunhas cousas, vostede, non quero entrar tampouco moito máis en detalle no tema do saneamento, xa indiquei o que acabamos de comentar. Creo que vostede descoñece, polo que acaba de dicir, descoñece, pero vostede igual, tira para adiante, que a gratuidade referente ás escolas infantís tamén aplica para os puntos de atención infante, se non sabía, se eu digo, sabimos, de feito, aplicando para o segundo fillo, pero vostede, igual, todo vale para, en definitiva, bueno, criticar ao goberno. E por dinos que non facemos nada coas asociacións culturais, pero por di que hai 13.000 euros ou 14.000 para as actividades, e di que non se aclaran ustedes, non, que non se aclaran ustedes. Nós aclarámonos perfectamente, pero ustedes pareceme que non. O representante do Partido Socialista simplemente comentar, porque vai ser unha pregunta tamén que vai a salir despois. Si non sacamos unha convocatoria de axudas para o transporte, que este ano tiña varias novidades, pero unha delas era que, como había tarxeta nova, tarxeta xogo, tarxeta xente nova, bueno, aqueles que se beneficien de tarxeta xente nova, evidentemente, non deberían beneficiarse estas axudas. Sabe vostede, rematado o prazo, cantas peticións houve para esta convocatoria? 3. Claro. Pois, non sei se vostede se sugería algo. A nós bastante. Bueno, eu quero rematar esta intervención, non sei se teria alguma máis, neste punto, que eu, co que dixen antes, nós por responsabilidade creemos que é necesario que eu desconte uns orzamentos actualizados ao ano 2022. Eu, o noso grupo de goberno, fixo, creemos nós os esforzos pertinentes para que obter pois o apoio deste pleno e os distintos grupos, abreuse a posibilidade de facer achegas, non fomos exitosos neste caso, de concitar unha maioría, ou estamos vendo que non fomos exitosos. Eu creo que, igual que pasou no caso do punto anterior, os grupos de goberno están bastante, perdón, os grupos de oposición están bastante máis interesados en que en bloquear o funcionamento do Concello, que non teña os recursos suficientes para prestar os servicios como é debido, e iso cause un problema ao goberno, pero nós, o que nos preocupa non é un problema que nos poida causar ao goberno, preocupanos o feito de que se non temos os orzamentos como é debido os problemas que íamos a causar así. Por iso, eu xa lles anuncio, creo que é pertinente que o faga antes da votación, que en caso de non aprobarse estes orzamentos, imos plantear a semana que ven un pleno para plantear unha cuestión de confianza asociada á aprobación destes orzamentos e, como saben, este é o mecanismo que nos pode permitir, ou non, aprobar estes orzamentos e nós, evidentemente, ímolo utilizar porque creemos que Outes precisa, a ciudadanía de Outes, uns orzamentos actualizados e necesarios para funcionar no ano 2022. Ten a palabra o Grupo Popular. Moitas gracias. Isto último que acaba de decir non pode outra cousa máis que sorprenderme, que agora vostede, a día 31 de marzo de 2022, diga que temos que ter uns orzamentos que a ciudadanía de Outes precisa para seguir mantendo, non sei como o sigue, e que non fora capaz de facer o que tiña que facer durante todos os anos, estes 3 anos que gobernou, e que non fora capaz de facer uns orzamentos en tempo e forma, porque
dixera que non lles pareceu oportuno e que agora faga esta manifestación, o de non poñerse colorado, é certo, ustedes non saben poñerse colorado. Ten toda a razón. E iso que acaba de comentar tamén, esa afirmación que di que non temos chame industrial gracias ao PP. Vamos a ver, xa nos temos conta de que cando se fixeron as votacións, vostede, como é a súa obriga, parece non anunciou as votacións para que non se vira ali quen votou a favor e quen votou en contra. O Partido Popular abstívose, non votamos abaixo nada. Abstuvémonos porque pensamos que non é necesario ter tanta presa e facer as cousas de forma atropellada cando se pode facer as cousas con moito máis rigor e facelas ben para que non veñan de novo para baixo. E, ademais, hai outra cousa, que se para aprobar o plan Uchán industrial fai falta maioría absoluta, o que falla non é a abstención do PP en prol de maior rigurosidade no proxecto. O que falla é a súa capacidade para negociar coa oposición. E iso é o que ten que pagar día a día os veciños do Concello de Outes. Con respecto ao tema dos orzamentos non lle vou a decir nada máis. O que sí quixera facer unha aclaración por un outro punto a María José, a señora Suárez do Bloque Nacionalista Galego, é que eu cando me atrevín a decir que o 92% da poboación do Concello tiña saneamento, atrevinme porque é así. Cos datos do IGE do 2018, cando o dixen foi porque o calculei. O que pasa que vostede fala do tanto de un 90% do Concello. Non, eu dixen, literalmente, un 92, creo recordar que estou falando un poquinho de memoria, da poboación do Concello. Cando vostede queira, eu enseñolle o informe que fixemos ao respecto, e hai un informe de xente que hai no Concello, de xente que está enganchada con un sistema de saneamento, e era, en aquel momento, o 92%. Cando vostede queira, para que non teña que decirlo 24 veces máis, pois enseño, pode rectificar se quere, cando se dé conta de que a realidade é esa e os datos son os datos. Nada máis. Entón, ten a palabra que o venderá. Bueno, pois nós temos que decir que non nos causa sorpresa, como acaba de rematar este punto dos orzamentos. Unha moción de confianza, sí, señor. Éramos conscientes, señor González, de que todo o que viña a este pleno, todo o contido deste pleno, non tiña outro fin máis que poder comenzar vostede, non era, permítame puntualizar, non é o que trae este pleno, senón como trae, que é moi distinto, Mire, a mí, ou a nós, o grupo o BNG, non nos vai dar vergoña de explicarle aos veciños que votamos en contra do proxecto do solo industrial que vostede nos presentou. Non nos vai dar, pero nin un mínimo de vergoña. Xa lle explicamos. Nós non imos facer o mesmo que fixe vostede na oposición cando foi o tanatorio ou cando foi o polígono que acaba de facer referencia, que acabamos de cambiar de ubicación por sentencia judicial da área de sí que o cambiamos. Cambiouse o solo industrial de un lado para outro. E non me diga. Entón, vostede estaba na oposición. En canto, por alusións, e logo sigo ca nosa exposición. A señora González, a señora Molinos, di que era cando se refería ao 92% do saneamento do Concello, que se refería ao 92% da poboación. Entón, agora que pasa? Que se valora e equilibra o saneamento dun Concello dependendo do número de persoas e non das vivendas. Que é o que se sanea? As persoas ou as vivendas? Que se conecta o saneamento? As persoas ou as vivendas? Poden dar de vostede as voltas que queiran, poden intentar disfrazalo e maquillalo como queiran,
pero vostedes entón encherse Fai de a boca. necesidade dos saneamentos son as persoas que viven nas vivendas. O que fai a necesidade do saneamento é un mínimo de responsabilidade. Porque por ter, xa que vostede impón ese baremo de número de persoas como referencia, entón, explíqueme a mí como hai persoas neste concello, hai vecinos e veciñas que pagan saneamento e non o teñen. E iso xa pasaba no seu goberno, non culpabilice o goberno da hora, xa pasaba no seu goberno. Pero vamos a centrarnos no que se refire aos orzamentos, que era o punto no que estamos. Mire, cas asociacións culturais que usted ridiculizaba, a nosa exposición, que eu decía que aclárese, o que non pode ser é que vostede lle diga ás asociacións cando chegan xunto a vostede pedíndolle axuda tanto no asesoramento como na parte económica que non hai, é que as tramitacións pois tampouco lle van a axudar porque son moitas e que mellor se unifiquen só en unha. Entón, os que teñen que aclararse son vostedes, do mesmo xeito que as entidades deportivas, porque, mire, vergoña, e xa lle dixen na comisión previa, vergoña lles debería dar que haxa un evento de recepción dos deportistas de Outes que estaba convocado por un clube en particular, que era o Club Ludus de Taekwondo, por os seus deportistas, que ten 200 federados, que compite a nivel europeo e non só estatal, que vai máis alá levando o Concello de Outes, que teñen vostedes a pouca vergoña de pedirle que ese evento, en lugar de ser solo por os deportistas do Clube Ludus ou de Taekwondo, sea algo máis a nivel concello, que dito club acceda, non faga así, se non teñen coñecemento, pois peor non poñen, porque non sí, vale, pois non sí. Que eles decidan ter a ben que sí, que ese acto sea para reconocimiento de todos os deportistas do Concello de Outes que parteu dunha moción presentada polo PSOE, e resulta que chegan as partidas orzamentarias e nin se acordan deles, señor González, nin se acordan deles. E menos mal que 15 días antes tuveron a pouca decencia tamén de pedirle que impartiran unhas clases de defensa personal para o Concello. Tampouco saben? Pois informos. Deberían saberlo. Porque, bueno, a todo isto recordámoslle que por primeira vez no goberno de Outes temos xente que ten salarios parciais, a tempo parcial para dedicarse a esas actividades. E polo que se ve, pouco ou nada o coñece. En canto aos orzamentos, nós dixémoslle desde o primeiro que uns orzamentos non se facían chegar así, como fai vostede, con unha folla de cálculo, con as distintas partidas, e que di vostede negociades sobre estos. Que negociamos? Xa lle dixemos, nós non imos entrar en quítame esta pista e ponme a outra, e quítame esta obra e ponme a outra, porque creemos que todas son necesarias. Creemos que todas son necesarias. Uns orzamentos, señor González, redáctanse en líneas de traballo que vostede non nos fixo chegar. A prensa sí que lles fai chegar. Encheselle a boca dicindo que as líneas de traballo serán os servicios sociais, pero logo esquécese da problemática de transporte e adícalle 1.000 euros solos a resolver esa problemática da dependencia, pero adica unha partida irrisoria do turismo. Xa lle nomeamos cale foi a súa actuación en canto ao turismo, e aos emprendedores, que aos emprendedores están moi ben apoiados,
pero é que logo temos un sector de empresarial no noso concello que ven de pasalas, e permítame a expresión, canutas durante unha pandemia, señor González, e non lle adica a vostede nin un solo euro. En canto aos orzamentos, pois pouco máis ou nada nos queda que dicir. A partir de aquí, siga vostede co seu relato victimista, intente vostede venderlo ao Concello de Outes, pero a realidade, señor González, é que en 3 anos non fixeron absolutamente nada e siguen vostedes ca estampida cara adiante, cegamente, levándose por diante todas as necesidades e inversións que Outes necesita. E nós imos a votar non, sendo conscientes, sendo moi conscientes, de que a partida no que se refere aos gastos dos traballadores, pode vostede resolvela. Pode vostede resolvela de outro xeito. Non imos a poñer o salario dos traballadores en risco, ese que pon vostede moitas veces, para aqueles traballadores que traballan para o Concello de Outes, que tardan meses e meses en cobrar. Algúns autónomos, sí, non mire cara ao outro lado, sí, nós vivimos en Outes, debe ser a gran diferencia. Ou aqueles que, como os monitores de tempo libre ou os monitores da escola de música, levaban 3 ou 4 meses, sin cobrar o seu salario, e houve que dicirse que, por favor, lles pagaran. Creo que pouco máis podemos engadir, señor González. Xa lle dixemos na exposición, presenten uns orzamentos negociados e necesarios, aceitados ao Concello e ás necesidades de Outes, e nos aprobaremos. Non é necesario que usted leve a esta corporación hasta o chantaxe dunha moción de confianza, porque é unha chantaxe ao Concello de Outes e aos veciños e as veciñas de Outes. Moi ben, perguntou vostede, ten a palabra o portavoz do Grupo Socialista. É que non sei se deixalo para cando me responda vostede a pregunta, o tema dos buses, das 3 peticións, según vostede, que houve para as axudas ao transporte. Está usted contento. E eu só lle digo, reflexione. Pregúntese por que só hai 3. Ese é o que ten que facer vostede, porque mínimo hai 11 personas que pagan do seu bolsillo a viaxe dos seus fillos. O millor non saleu na prensa nin na televisión, pero deixo a parte. Fíjese, señor González, é que quero dicir a cara que non quero que lle pareza mal. Parece vostede un rapaz pequeno, cabréase, ameaza, como sabe, non me salen as cousas como eu quero, xa ameaza. Fíjese que a súa labor é volver a falar mínimo co Bloque Nacionalista Galego, que lle propuso volver a falar para aprobar os presupostos. Xa non digo comigo, porque a mí, como era un solo vostedes, xa nunca me tuvo moito en conta. Pero iso dá igual. Pero fíjese que a súa labor debe ser falar, pero non. Vostede xa non vou falar con ninguén, e vou amenazo, e só digo aquí no pleno para que se sepa. Moción de confianza ao alcalde de Outes. Cambie a súa forma de ser, cambie a súa prepotencia, fale cos demais, eu non berro. Eu só quero o ben para os veciños de Outes. Quero infraestructuras. Fala vostede que lle fan falta cartos. Mire, que non sei se vou chegar aos robos ou se ao millón non chego. Isto é unha infraestructura do Concello de Outes, que aquí el BBG falou de pistas polideportivas. Fíjense, esta é unha delas, e leva desde que vostede entrou no Concello no mismo lugar, e nas mesmas condicións, que eu creo que hasta que pase algo, como pasou ca rapaza no Freixo,
ou teña que vir o Partido Socialista, igual que fixo a moción dos parques infantís, facendo unha moción das pistas polideportivas. Porque aquí morre calquera rapaz. Morre e deixo, a cabeza, porque sabe o que é chantar? Pois chanta o largueiro da portería nun ollo e vai para o caralho. Home, por favor, non amenace, fale. Eu xa sei que as cousas a veces non salen como un quere, pero hai que saber dialogar e ceder. E vostede creo que non sabe. Non digo nada máis en outra vez. Moi ben, bueno, eu creo que non dá moito máis de seguir este debate e reitero xa o anuncio que fixe e vamos a proceder a Vamos repetir, ou se non se interrompe. Alguén? bueno, pero como xa dixen, que o reitero e non o repito. Vamos a someter a votación estes orzamentos. Entón, votos a favor da aprobación destes orzamentos, votos en contra, abstencións, pois non se aproban os orzamentos, por o voto en contra do Partido Popular e BNG e abstención do Partido Socialista, votos a favor do Grupo de Goberno. Sobre esta cuestión, reitero, non digo outra vez que a semana que teremos que tratar de alguma maneira de novo e nese pleno donde debatiremos a cuestión de confianza asociada á aprobación destes orzamentos, previsiblemente os xoves. Ben, temos outros varios puntos máis. Vamos a batir moitos récords, me parece, 23 e 21. Temos agora tres mocións. A primeira delas é a moción do Partido Socialista sobre a situación en Ucrania, na Ucraína. Estamos a vivir unha situación nova, e que, desde logo, eu nunca máis pensei que sucedera. A invasión e a agresión de Rusia a Ucraína. Unha agresión que supón unha flagrante violación do dereito internacional. E, como sempre, con vítimas civis de por medio que non teñen culpa de nada. Só de vivir nun país nun momento convulso porque un goberno, o ruso, neste caso, ou unha persoa ignorante e despiadada, neste caso tamén, procede a invasión dun terceiro país pola forza. Gustaríanos que o Concello de Outes e todos os membros da súa corporación condenasen enérxicamente esta agresión, presentando totalmente a invasión de Ucraína por parte das forzas militares rusas, expresáramos a nosa solidariedade co goberno e co povo ucraíno. Gustaríanos que o noso Concello se posicionase a favor da resolución pacífica de conflito, apoiando as accións dirixidas a facilitar o diálogo, así como a favor de sancionar o incumprimento do direito internacional. Por todo isto, os socialistas de Outes instamos a este pleno a adoptar os seguintes acordos. Reclamar a fin das hostilidades e o retorno á vía da negociación e da diplomacia, reiterando a necesidade de cumprir cos acordos de Minsk e co direito internacional. Expresar a súa solidariedade con todas as vítimas deste conflito e dar todo o noso apoio ás organizacións que traballan pola defensa e pola protección dos direitos humanos. E apoiar para que se realicen todos os esforzos necesarios para mobilizar recursos a fin de acoller refugiados provenientes do conflito de Ucraína. Nada máis en internet. Moi ben. Ten a palabra a portavoz do Grupo Popular. Grazas. O noso grupo quere denunciar e condenar de maneira firme e explícita a invasión de Ucraína por parte de Rusia e o uso da forza contra un país soberano.
término excluído no artículo 1º da Acta de Helsinki da Conferencia de Seguridade e Cooperación en Europa, e reafirmar o noso respeto polo dereito que asiste a todas as nacións a preservar a súa integridade territorial. Reafirmar así mesmo o noso compromiso coa defensa dos principios da democracia, do Estado de Dereito e da protección dos dereitos fundamentales contemplados nas constitucións tanto da Alianza Atlántica Norte como a da Unión Europea. Expresamos a nosa solidaridade co povo ucraniano e apoiamos as iniciativas que, na medida das competencias e recursos que se poidan ter, darlle acollida aos cidadáns ucranianos que se ven abocados a abandonar o seu país. Por lo tanto, imos apoiar a súa moción. Moi ben. O BNG ten... Sí. Bueno, primero de nada, reiterar y trasladar desde o grupo do BNG a nosa maior condena absoluta á invasión e a todo ataque violento a un país soberano. Ben, como todos sabemos, o pasado 24 de febreiro a Federación Rusa ocupou parte do territorio da República Popular de Ucraína e, dende ese momento, foi se desenvolvendo un conflito bélico con consecuencias devastadoras para a poboación ucraniana. Para além das víctimas directas, persoas mortas e feridas, estamos a asistir ao exilio forzoso de millóns de persoas que está dando lugar a unha crise de refugiados enorme, de enorme magnitude. De continuar esta escalada, as consecuencias poden ser impredictíveis para o conxunto de Europa e do mundo. Por iso, fronte a calquera conflito, as institucións democráticas temos que defender firmemente o diálogo como o único mecanismo para a superación das diferenzas e a paz como o único camiño posible. Mais unha vez, o nacionalismo galego condena calquera acto de guerra e acredita na solución negociada aos conflitos, ao mesmo tempo que se compromete a traballar para artellar mecanismos de axuda humanitaria a comezar dentro dos propios concellos do noso país. Urxe reclamar o cese inmediato dos combates na Ucraína e a volta á vía diplomática para resolver este conflito. O único camiño é a paz, a través dunha desescalada militar e unha aposta firme polo diálogo no marco das organizacións como a ONU ou a OSCE. E a través destes mecanismos que se poderá lograr unha solución estable e duradeira para este conflito sempre sobre a base do respeto á soberanía dos povos e a cultura da paz. E é por isto polo que estamos profundamente de acordo coa proposta que nos trae o Grupo Socialista, mas só temos que poñer un convite e que nos parece, un detalle que hai que mudar, e por eso propoñemos unha emenda de supresión para a parte final do punto terceiro do acordo, que di literalmente, apoiar que se realicen todos os esforzos necesarios para mobilizar recursos a fin de acoller a refugiados provenientes do conflito de Ucraína. Nos entendemos que o Concello de Outes debe ser solidario con todos os refugiados que o están a pasar mal nos seus países por motivos iguais en magnitude, peores ou menos peores, pero que están a sufrir as consecuencias dunha guerra que non participaron. Por tanto, entendemos que tense que suprimir a parte de proveniente do conflito de Ucraína para deixar claro que o Concello de Outes é un concello aberto en solidariedade con todas as persoas que sufren as desgarradoras consecuencias da guerra das súas terras. Por tanto, facemos esa proposta de pedimoslle ao Partido Socialista, non sei se estará de acordo, pero nós, dende a nosa posición internacionalista, que creemos que todos os seres humanos valen o mesmo, non podemos facer distincións entre os refugiados e outros, todos merecen do noso apoio e da nosa comprensión e da nosa axuda. Bueno, nós tamén estamos completamente a favor dos contidos desta moción e do acordo que se propón. Sinalar únicamente que no último apartado xa estamos facendo, eu creo que un traballo modesto pero importante. Actualmente, se non estamos nun erro, existen xa, o temos xa en Outes a 13 refugiados. Dende o Concello, dende un primeiro momento, soubemos a chegada desta xente. Evidentemente nos pusemos en contacto coas persoas, neste caso familias de acollida, ou, noutro caso, cos contactos que tiñan aquí. Traballamos e seguimos traballando nas xestións, apoiando na xestión nos trámites para conseguir o permiso de residencia, que é especial para este colectivo, porque efectivamente
ahora mismo a dimensión e a cercanía deste conflito, que estarou hai un mes, que xa hai refugiados aquí, en Outes, o cal nos quere dicir que é excepcional desde o punto de vista noso, como galegos, como xente de Outes. Por eso eu creo que efectivamente precisa un tratamento específico. Entón, estamos axudando nesta labor do mesmo xeito que estamos apoiando en todo o que ten que ver coa escolarización. Os rapaces xa están escolarizados desde o luns, e tamén no trámite da axuda económica de feito cando xa fixemos, se non se fixo xa a primeira transferencia, pero si xa houve unha axuda económica de transferencia, tramitouse tamén a axuda económica que dispón a Xunta para estes refugiados. E si seguiremos traballando. Non sei se ten algo máis que comentar o portavoz do Grupo Popular. Bueno, ten, efectivamente, perdón, que a moción, a mesa hai unha proposta do BNG. Digo, que non me ten. É que houve un orden así como reloj. Está ben, que non me parece nada. Vamos a ver, con respecto á súa proposta, vou dicir que non teño inconveniente como pon, non en suprimir, sino a fin de apoiar provenientes do conflito de Ucraína, así como o resto de refugiados de outros ámbitos. Perfecto. Mucha súa. Entonces, a ver, porque é o que neste caso dixen, cóllenos de golpe o de Ucraína, cóllenos sensibilizados ao máximo. Claro que non queremos que haxa ningún tipo de refugiado de ningún ámbito. Entonces, si lle parece ben, eu non teño ningún convite en añadir a proposición, así como o resto de refugiados de outros ámbitos. Bueno, moi ben. Procedemos a votar con esta engarda. ¿Sí? Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Seguinte moción é a moción do BNG para mellora do transporte público. Ben, o Concello de Outes ven sufrindo recortes no transporte público dende fai décadas. Xa nas líneas discrecionais, que non só de estar ao servicio da poboación, parece ser a inversa. Son os usuarios os que teñen que adaptarse a un servizo cada vez máis testimonial e que chega até o punto de vendérsenos como a demanda, cando en realidade é un servicio deficitario ou inexistente. Referímonos neste punto a como está tratando a concesión que foi dada ás líneas de Monbús, que, por certo, trasladaronlle veciños e veciñas de distintos puntos do noso concello a problemática á alcaldía, e vostede pouco ou nada fixo por solventar e chegounos de novo ao pleno dicindo que efectivamente ese servicio a demanda vostede consideraba que solucionaba dita problemática. Pois ben, non a soluciona, señor Gonzalo. Dende o BNG de Outes puxémonos, como facemos sempre, ao servizo da veciñanza para resolver este problema. Remitimos escritos á Consellería de Mobilidade e trasladamos a este pleno a nosa preocupación e a dos veciños e veciñas cando estes recortes foron anunciados. E coa entrada en vigor do novo concurso de transporte escolar do 10/1 do 22, chegounos outro novo problema. O noso concello sufre de novo un recorte nas líneas de transporte e desta vez nas de ensino obrigatorio, suprimindo líneas, autobuses e paradas, feito que tamén trasladamos a este pleno e tamén o pleno do Parlamento Galego e a Consellería de Educación neste caso. Falamos de enseñanza obrigatoria. Falamos, de que vostede, unha vez máis, non soubo darlle resposta ou unha solución aceitada a esta problemática
e o único que lle indicou foi ás familias que recolleran sinaturas e que as trasladaran á Consellería de Educación e de Mobilidade. E a realidade é que moitos rapaces do noso concello fan máis de media hora de autobús para chegar a un instituto ou IES do noso concello que está a escasos 5 kilómetros. Pero a vostede pouco ou nada lles importa. Pouco ou nada lles importa que, por exemplo, a aldea de Cuns quedara sin línea, que desaparezca incluso do papel. Pouco ou nada lles importa que pase o mismo con Mosteiro, ou pouco ou nada lles importa que pase o mismo con Espiñeiros. Toda esta situación ven agravada polo feito de que os estudiantes de bacharelato, por se non tiñamos pouco, do noso concello que teñen como referencia o IES San Alberto en Noia, non contan cun transporte ao mesmo, tendo que facer varios transbordos no mellor dos casos e na maioría, sinceramente, non teñen nin esa opción, sendo as familias as que teñen que estar en disposición de levalos e traelos a dito instituto. Isto non foi máis que convertir a nosa rapazada en estudantes de élite, señor González, xa que non son poucas as familias que teñen que verse na obriga de reducir o seu tempo, a súa jornada laboral ou incluso deixar de traballar para poder achegar os seus fillos e fillas hasta o instituto. E son máis, acaba de dicir o compañeiro do PSOE, que polo menos hai 11 ou 12 familias no Freixo, na zona de San Cosme ou Cruceiro de Rojo. Son bastante máis, espalladas por todo o noso concello. Por si isto fora pouco, atópanse con que a Xunta de Galicia, que ten a ben enviarlles a tarxetas de xente nova para descontos en viaxes, cando non teñen líneas en que utilizar esa tarxeta, e que é algo, cando menos, insultante, aparte de discriminatorio. Algo que a todas luces, como ben decía, é un trato discriminatorio en canto a dereitos, a educación e a igualdade se refire. E, por outro lado, temos un goberno local que non se de tentar paliar ou solucionar, saca adiante unhas axudas, por chamarlle algo, ao transporte que dá a partida que adotou e os requisitos para optar a elas non poden ser calificadas máis que de mera campaña publicitaria e de falta de responsabilidade á hora de defender os dereitos da nosa veciñanza. Pero non é só eso, non é só a nosa xuventude a que sufre a falta de transporte público. Tamén están os nosos maiores. Referente a esta problemática do transporte dentro do noso propio concello, este grupo, o BNG, presentamos ou registramos unha moción o 22 do 10 do 19, que foi aprobada en pleno e comprometida a súa valoración e estudo polo grupo do goberno. E aínda estamos esperando a día de hoxe a que den cumprimento ou creen a mesa para intentar atopar unha solución a esta problemática. Pero van vostedes e despois din que apostan pola conciliación e pola dar un mellor servizo á dependencia. En base a todo exposto, propónse ao Pleno da Corporación Municipal de Outes a adopción do seguinte acordo: instar e mediar ante a Consellería de Mobilidade no cese do trato discriminatorio en canto a dereitos á ensinanza se refire no Concello de Outes, recuperando os servicios suprimidos e reportados. Aumentar a partida municipal en canto ás axudas ao transporte se refire, mentre o Goberno se compromete a realizar todas as xestións posibles
coa Xunta mentras non se lle dé solución a esta problemática. E a creación dunha mesa ou comisión con todos os grupos desta corporación para atopar solucións á problemática exposta e da que saian unhas novas bases. Unhas novas bases que non volvan a ser outra vez discriminatorias. Unhas novas bases que foron feitas unha vez máis con un corta e pega. Esa é o interese que lle pon vostede en solucionar as problemáticas deste Concello, como xa nos deixou patente outras veces. Porque senón, señor González, non ten explicación que en ditas bases vostede, que son para o 2022, vostede ou vostedes lle pidan os datos económicos do 2020. Terían que ser os do 2021, porque desde o 2020 hasta o 2021 a situación económica das familias poden variar. A declaración da renda presente de ser 2021 ainda. Pero bueno, igual, disculpe que tente usted rematar. Vale. Un mes ofrécenlle vostedes ás familias para solventar esta problemática 64 viaxes, o que ven a ser un mes e medio en viaxes, en ida e volta. E para máis, non fan vostede bonos, como outras veces, ou como facían moitas das empresas de transporte, senón que nas bases recollen vostedes que as empresas de transporte deben de emitir unha factura a nome da persona usuaria e que vostedes farán o ingreso ou a transferencia á conta de dita persoa. Igual, todo isto pon explicación ás tres únicas solas solicitudes que acaba de decirnos vostede que se presentaron para ditas axudas, porque non é que o problema non exista, o problema existe ao largo e ancho de todo o noso Concello. Outra cousa é que non atopen un goberno que este disposto a dar solucións. Gracias. Bueno, ten a palabra a portavoz do Grupo Popular. Vale, moitas gracias. É certo que a dispersión poboacional de Galicia en xeral e o noso Concello en particular fai que as comunicacións entre os núcleos rurais e os lugares onde se encontran os servicios ás veces se paga dificultosa e non sexa todo o perfecta que a todos nos gustaría. En canto á supresión no noso Concello de líneas paradas e autobuses na prestación de transporte de ensinanza obligatoria en lugares onde hai rapaces que o precisen, a que vostedes fan alusión, a nós non nos consta. O que si nos consta é que todos os alumnos do Concello que asisten a este tipo de ensino obligatorio teñen, como non pode ser de outro xeito, garantido o transporte hasta os seus centros de referencia en condicións similares ás que tiñan antes do 10 de xaneiro, data que entrou en vigor o novo concurso. Se nos constara que algún escolar de ensinanza obligatoria do Concello non dispusese deste servicio de transporte, seríamos os primeiros en denunciarlo. No que se refire ao transporte que non ten que ver coas ensinanzas obligatorias, caso no que por si xa está garantida a súa prestación, como dixen antes, sempre estaremos a favor de que se traballe para dar solución aos problemas de mobilidade e mellorar a situación na que se encontran as comunicacións no noso Concello. En este punto, gustaríanos facer unha matización ao respecto do que vostedes identifican como recorte das liñas de ensino obligatorio, xa que entendemos que o que sucede é que se fixo unha reestruturación das mesmas en función da existencia de escolares de esas características, de escolares que vayan ao ensino obligatorio nos distintos núcleos e das súas necesidades. Dito eso, o noso grupo podería apoiar a súa moción se vostedes se prestaran a variar o primeiro punto dos acordos da seguinte maneira que creemos que sería máis eficiente. Propoñémoslle que o punto diga o seguinte, que o Goberno municipal identifique os problemas de transporte para chegar dende a residencia dunha forma ordenada e razoable ao centro de referencia
que se lles presentan a alumnos de bacharelato de varios núcleos de poboación do noso concello que teñen como referencia os institutos de bachillerato de Noia e que se inste a Consellería de Infraestructuras e Mobilidade a que, en coordinación co Concello, se lle dea solución a esta situación. E decimos que nos parece máis eficiente porque ampliamos a fórmula de solución, non restringíndoa a que haxa, non me acordo como poñen aquí ustedes, que se recuperen os servicios suprimidos recortados que teñen que ver coa ensinanza obligatoria de educación, non con infraestructuras e mobilidade para transporte. Entón, ven sendo a mesma cousa aberta a máis posibilidades de solución e a intervención do Concello en esta solución para que identifique cada un dos problemas que hai con respecto a este asunto. A ver, Espera un segundo, porque ten que intervenir. Acaban ustedes. O portavoz do socialista e... Pois, nin que dicir ten, os socialistas deutes imos dar todo o apoio na moción. Lembrando que, como ben din vostedes, no seu último parágrafo de exposición é longo, dispois dunha moción presentada polo Partido Socialista con respecto ao problema surgido no bus dos estudiantes a Noia. Parece-nos irrisorio, como dixemos antes, a cuantía dos 1000 eurazos que agora sobran porque só hai 3. Eu sei que son 11 rapaces que dunha ou outra forma tiveron que buscarse a vida ben levándose os pais a Noia ou traéndos á serra para que aquí collan o bus podendo pilorar ou ben o que non pode ou que non pudo buscar unha destas solucións para pagar alrededor de 55 euros por fillo para que vaya a estudiar a Noia. Dito isto, os 2000 euros que agora sobran, creo que é reírse dos vecinos, por dúas razóns. Unha, polos 64 viaxes, porque hai que dicir ao rapaz, neno, estudia este mes e medio, que despois non podes ir ao colexio. Entón, un mes e medio que aproveite e que aprobe todo. É como se che dan €1 e che din que vayas comer algo cando estás morto de fame. Entón, que sepan que van ter o noso apoio como non pode ser de outra cosa. E quero matizar, porque o Partido Popular normalmente sabe que eu diríjome solo a moción ou o equipo de goberno, pero neste caso, e acabe como acabe a moción, só lles pido que fagan un pouquinho máis. Que fagan un pouquinho máis, si poden. Desde o seu partido, me refiero. Non entendía a petición, perdón. Nada máis. Bueno, nos esta moción queremos dicir un par de cousas. Cando di vostede que nos insta a mediar ante a Consellería de Mobilidade proceso o trato discriminatorio para con outros, nós creo que o fixemos en todos os casos en que entendíamos que pues había un recorte ou posibilidade de recorte, xa fora no seu momento os servizos que atenden a Ponte de Afonso, xa fora con esta problemática dos rapaces da zona do Freixo que non poden utilizar ou, digamos, beneficiarse da tarxeta nova, da tarxeta xoven por unha cuestión de horarios. Vense esa últimamente polo feito de que algúns rapaces que antes usaban o autobús do instituto da ESO de aquí, da ESO, o instituto, por tanto, da Serra de Outes, para desplazarse hasta a Serra, pois coller ese autobús para ir a Noia, ao instituto de bacharelato, que non era ensinanza obligatoria,
En todos eses casos, nos pusémonos e instamos a Consellería a que solventase este problema. As consellerías, mobilidade ou educación, depende de quen sexa a titular. Algo a veces non conseguimos porque, por exemplo, no caso dos rapaces do Freixo, xa nos contestaron, o escrito, que, bueno, nos trasladamos esa problemática, dicindo que non o vían conveniente cambiar os horarios do autobús a Santiago. Pero claro, a mí o que me chama a atención é que vostedes, sempre que tocan este tema, a sabendas de que nós non temos competencia nesto, vostedes nos dían que a vostedes non lle importa nada, vostedes non fai nada, vostedes non consigue nada. Sempre di o mesmo. A sabendas de que nós non temos competencias. Pero di, e nós só non vamos ao Parlamento. Nós sí, non vamos ao Parlamento. E díganme, a usted parecería ben que lle recriminara que vostedes non consiguen arreglar este problema? Porque, claro, vostedes levan ao Parlamento, pero o problema non se arreglou, verdad? El primeiro non. No, eu non o vou a facer. Sí, Porque, no. bueno, perdón, estou falando eu. Entón, non o vou a facer, porque sei que no Parlamento quen ten a maioría absoluta é o Partido Popular. Vale. Pero quen ten as competencias sobre ese asunto e sobre outros tantos é a Xunta de Galicia. E, por tanto, vostede que non pode todos os días recriminar en este e moitos outros asuntos é que non consigue vostede nada. Home, por favor, nós facemos a xestión que podemos. En canto que apunta vostede de aumentar a partida, vamos a ver, eu acabo de indicarle que houve 3 peticións. O ano pasado houbera con mesmas bases 11. Este ano houve 3. Publicitadas da mesma maneira e son as que houve. En calquera caso, nós non descartamos, porque vai efectivamente quedar partida sin gastar, disponible, e sempre cando temos que estudar e analizar a intervención, sacar unha nova convocatoria. Non o descartamos porque efectivamente existe recurso. Pero tampouco vemos moi claro o de aumentar. E polo demais, ustedes efectivamente aprobaron, ou aprobouse, aquela moción, nós, aquela moción, la supeditamos a elaboración dun plan de mobilidade urbano sostible, que está en stand-by ainda, non sei se viremos capaces de avanzar, outras cousas porque ustedes tamén no seu momento votaron en contra de dispor unha partida orzamentaria para desenvolver este plan. Por lo demais, agora creo que teñen que decidir vostedes se aceptan a emenda do Partido Popular. Fágalo con certa celeridade porque son as 12 menos 8 minutos e as 12 imos a rematar o pleno. Ben, nós, ainda entendendo que é unha boa proposta, o problema é bastante máis grave, pode ter franxas de poboación bastante máis amplias que o ensino obligatorio, sí, ou que os alumnos de referencia o IES de Noia. Como ben lles poñíamos, hai unhas liñas discrecionais que deixaron de dar servizo. Nos apuntaba o alcalde que na Ponte na Afonso, non só na Ponte na Afonso, que tamén na Serra, hai líneas que van directamente pola Ponte ao Freixo, que non pasan pola Serra. Por eso, bueno, pues pensamos que o trato discriminatorio por parte da Consellería de Mobilidade é en moitos ámbitos no que transporte se refire. Bueno, seguimos instando a Consellería de Mobilidade no cese do trato discriminatorio en canto aos dereitos a ensinanza se refire no Concello de Outes e recuperación dos servicios suprimidos e recortados. Pero aí referímonos tamén aos servicios nas líneas discrecionais. Ao mellor non é suficientemente explícito neste caso, pero ainda así, bueno, é unha boa proposta. Dá un pouco de rabia, non? Que usted, señor González, nos acuse ou diga non lles vou a recriminar. É que non ten nada que recriminarnos. Nós, ao fin e ao cabo, estamos traballando por Outes e axudando de alguna maneira ao goberno do Concello de Outes a solventar problemáticas cando os trasladamos ao Parlamento.
Efectivamente, no Parlamento atopámonos co que nos atopamos, que é, desgraciadamente, unha maioría do PP, pois, que non ten en conta justamente os que os concelleiros do PP acaban de expoñer, que é a dispersión xeográfica do noso país. Facía referencia ao compañero de SOI en que hai 11 familias no Freixo. Mire, nós tivemos reunións con esta problemática das familias. E non son 11 familias só no Freixo. Hai familias en Broña, hai familias en San Lourenzo, hai familias en Espiñeiro. Hai moitas familias na mesma situación no noso concello. Entón, é un problema moito máis importante do que en principio pode parecer. Así que, por favor, vamos a deixar a moción tal como a redactamos, porque creemos que é unha problemática de transporte bastante máis amplia que o estudantado, tanto sea de ensino obrigatorio ou de bacharelato, en sí só se refire. Moi ben, e entón a moción queda como está, non sei se quero vostede comentar algo máis. Sí, non temos ningún inconveniente en incluir os demais usuarios do transporte, ademais do bacharelato. Aclárenos vostedes como queda ese Pois sí, primeiro aclaramos, punto, sin ningún problema. porque ten que tomar nota al secretario. Todo por escrito en un segundo. Vale. O que miren, nós temos esta copia. Vamos a ver, que se lles presenta aos alumnos de bacharelato de varios núcleos de población do noso concello, que teñen como referencia os institutos de bacharelato de Noia e aos demais usuarios. Ou, así como a recuperación do recorte das líneas discrecionais que foron nas que foi... Pero que o recorte das líneas non é a solución, pero o que hai que buscar é a solución actual. O mellor, as líneas que foron Yo recuperar unha das que se quita agora non é útil, me falta outro ou dúas máis. Se recupera estas, así como os demais usuarios. Vaille pasar vostede ou vaille ler o texto? Sí. A ver, que o goberno quedaría como sigue, que o goberno municipal identifique os problemas de transporte que para chegar dende a súa residencia dunha forma ordeada e razonable ao centro de referencia se lles presentan os alumnos de bacharelato de varios núcleos de población do noso concello que teñen como referencia os institutos de bachillerato de Noia, así como tamén os demais usuarios del transporte público. E que se inste a Consellería de Infraestructuras e Mobilidade a que, en coordinación co Concello, se lle dé solución a esta situación. Pero eu aí engadiría a Consellería de Infraestructuras, Mobilidade e de Educación, porque algunhas son... Bueno, pues sí, educación. A que se lle... Porque asunto é salado por todo. É un contrasentido poner a educación, porque a Consellería de Educación non ten competencias en este tipo de transporte. Solamente de sanidades, creo que queiramos. Tenemos educación tamén. Que minuto podemos votar Bueno, ten vostede algo que comentar, señor portavoz do Grupo Socialista? Podemos recortar os 3 minutos que quedan, ainda temos tempo. Porque a próxima moción xa non vai... Pero se pode chegar a acordos. Sí, é unha forma... Só hai que querer falar. Xa veremos. Bueno, votos con estes cambios, ¿sí? Sí. Votos a favor desta moción? Abstencións? Bueno, pois aprobase que vamos a favor dos grupos Partido Popular, Partido Socialista, BNG e abstención do Grupo de Gana. Paramos o pleno aquí porque non dá efectivamente máis tempo e continuará os puntos non tratados no seguinte pleno ordinario. Así continuará o tema. Bueno, porque non nos consideramos oportunos. Así o pon a normativa, así o pon a normativa. Pero que